Moi ben, Imagino. vamos a retomar moi brevemente o último que sucedeu a última sesión. E que basicamente despois de ter un encontronazo con ese, bueno, con esa cita que vos habían agenciado os ilustres intendentes de Youth, non? Vamos a chamalos así. E despois de que esa tal Xendros, a sacerdotisa enviada por Youth, vos encomendara ir a Teixeiro e obter certa información do Duque Marik. Algún sabería do seu nome, outros pode ser que non, pero ese é o nome do Duque. Prefiro dicilo aquí porque me parece máis gracioso. A cambio de que se obtiverades información interesante do Duque, creo que puidechedes entender ben, que ela vos podría axudar a atopar obxectos máxicos máis facilmente. Incluso algún nos cobraba igual, así que... Oh, sí, pero ter calquer obxecto máxico non é doado a día de hoxe. É meterse en moitos perigos. E ás veces é moito máis doado pagar certo ouro para ter cómodamente unha bolsiña de man, unha bag of holding ou calquera arma máis un que nos poda vir ben. De calquer xeito, nesa mesma calle, na calle das especias, dechedes vos conta dunhas indicacións que vos había facilitado Wilson, de que había un compañeiro, un mercader que, bueno, era capaz ou traballaba máis con estos mundos. E chegachedes a aquela casa moi tapiada, non? Co único a chimenea botando algo de fume. Entón dechedes o papel de Ollo Brocan, pasáchedes adentro da instancia de un personaje por aí sen dicirvos moito, baixou unhas escaleiras e cando baixáchedes seguindo a aquela persoa atopáchedes co primo de Brocan, o vello contacobres. O primeiro que fai este home cando se dá conta de que o seu primo está aquí é levantar os brazos e acercarse con furor ao seu primo para abrazalo con toda a violencia do mundo. Empezas a rir de xúbilo. Ai, primo, ven aquí, home, ven aquí. Empezas a apretar como fan os do teu clan. Apretan duro, forte. Que dirías? Primo Berric, non sabes canto tempo levo buscándoche. Estás ti máis escondido que unha mena na montaña. Ai, é tanto que sí. Xa verás. Fixetes ben en vir, fixetes ben. Tiña moitas ganas de verche despois de tanto tempo sen encontrarnos. Pero sí, é mellor estar escondido porque, xa sabes, os cartos aquí non se fan rápido, Non sei canto tempo andedes por aquí, pero... non che me gusta como andan aquí cos cartos, Non che me gusta, primo. Vente pa aquí, ves que che tira para aí, ponche nunha pequena mesa onde ten nada, o xusto é necesario para que ele vaya comendo ou tomando algo mentre está traballando. Porque a que se dedicaba o teu primo no Obradoiro, principalmente? A ver, meu primo vendía cousas, pero tamén por detrás tamén contrabando, cousas raras así para o tema de artesanía e así, digamos. Daste conta de que esta estancia, esta sala onde estades é, bueno, como ben decías, é o habitáculo perfecto para que o teu primo comande, organice e, aínda que dende fora pode parecer un pouco caótico porque parece unha caixa desastre que ten de todo por todos lados, hai aforxas, ferramentas, un pequeno oco para comer algo, logo uns archivadores con vaite ti a saber o que hai dentro e outros tipos de artiluxios, cachivaches e caixas a igual das que había na planta superior. Coincide un pouco co que o teu primo facía no Obradoiro, bueno, por iso viu aquí, non? A fin de contas é unha das historias polo cal o motivou a vir para aquí xunto con esa carta que che chegou. Sí, eso mesmo iba a dicir ahora. Faivos sentar e quedeche expectante mirando, vexo que trouxeches
Vos amigos, os compañeros. Ah, sí, estes conocíronse ao chegar á ciudad. Sabes a taberna esta que reventou ali, dun velloes, unha cousa así? Sí. Encontrei con eles ali, había unha mesa libre e justo somos os que quedamos vivos ali. Ah, carallo, sodes vos. Hai moita xentes que fala de uns que habrían sobrevivido por aí, e fostedes vos, moi ben. Joder, menos Como mal, non? primo, arredemo. Eu pensaba que te habías perdido polas montañas ata aquí. E ves que che daba a palmada aí, ponche algo de beber, colle aí unha boa cerveza que tiña reservada aí nunha esquiniña. Toma aquí, isto estaba agarrando para ti, home. Bebe, bueno. Ai, que maravilla, vou Ves que lle beber. pon aos teus compañeiros algo de outro barreño porque non vai a compartir o do clan con outras con outras persoas. Son convidados, pero non és ti. E teu primo Certo, apreciache non é. moito. Pois eu canto vin o sello da carta, esa asumí que és ti, esa me vin para aquí. Pasa que despois para encontrarche, pois sabes, non foi fácil. De feito, estuvamos reunidos co Consejo que nos pediron axuda para axudalos cunha mansión ou unha merda así, que tiña ali uns traficantes de todas estas cousas. E nadie sabe de ti. Así que ves o que te cubres ben as costas. Consello. No. As costas, cobrás ben. Carallo. E ti crees que eu lle iba a pagar o rei? Non lle pago nada. Non lle vou dar ni un carto. Todo vai ir para min ou para o Obradoiro. Non vai ir nada máis para fora do clan. E teño moi claro. E disto dicho E moi faz serio. ben, Falando de rei, había así como protestas ali diante do ayuntamiento, querían explicacións, eu que sei que o tema do rei, dos cobros que fai aquí non está a xente moi contenta, merdas así, polo pouco que escoitamos así por encima. A verdade é Vai jodiendo que tedes, teño algúns rapaces que andan por ali coa desculpa dos teus compañeiros e algúns humanos que se moven máis polos cartos que polo seu honor de clan. Vamos a decir que ainda escoito algunha cousiña, pero ao mellor me ves ben e todo, porque o traballo que tiña para ti meu primo Brocken vai ser algo que nos vai a dar moito para o Obradoiro. Moito, porque ademais se fostedes polo Consello, bueno, eu non sei se os teus compañeros son de fiar. Eu entendo que sí, porque senón xa non virías ao sitio a calle das especias. E menos Sí. coa comitiva que me trouxe o meu compañeiro. Sí, pero bueno, viñamos invitados por outros dos veciños que tedes por aquí. Unha muller moi grande. Unha especie de sacerdotisa ou unha cousa así. E a Diblin esa de poucos amigos. Esa mesma. Falou aquí co meu compañeiro este, o que sabe vestir. Mira para o noso aristócrata de Blacalabos. Ah, sí, que cabeza a miña, non vos presentei. Este de aquí, o que acabo de falar, este é o señor Blacalabos, é un noble das terras do norte. Este home aquí, a miña outra man, chámase Rowan. Polo que teño entendido, está traballando temporalmente para o señor Blacalabos. É un aguerrido guerreiro. Vaivos a dar a man a cada un de vós. Ides ver na súa man esa man callosa de traballar, de moitos anos traballando. E vaivos a dar un forte apretón mentre se presenta co seu nome, co seu poderoso e increíble nome, Berric Contacobres. Ben, Eu quero aproveitar para agradecerlle a hospitalidade, pero tamén teño unha dúbida, señor Perric. Contacobres, Escoitei- rapaz, Contacobres. Bueno, pois señor Contacobres. Se mal non escoitei, vostede está aquí para, entre comillas, desfalcar ao Estado. Para beneficiar ao meu clan.
Bueno, entenda vostede tamén que parte de sus diezmos, parte de sus pagos son para mellorar a vida de todos. Ai, Cando sí. vostede emprega os camiños, cando vostede emprega as murallas de calquer lugar, pense que esos fondos suelen ser proporcionados pola xente de bien que paga os seus diezmos. Eu vouche preguntar, rapaz, que construiu os camiños? De onde saíron esas pedras das murallas? Non podo falar polas pedras desta muralla nin os camiños deste lugar, pero podo falar da miña aldea. Todos os camiños e torres e salarios da guardia da miña aldea son pagados directamente polo exército. Así que, cando vostede contribuye, está axudando tamén a miña aldea. E así, señadito polo baixo, prove de peixe fresco e de outras materias ao resto do reino. Entón, entendo que vostede non queira aportar, pero sempre teña en mente que, bueno, a idea disto é fomentar a axuda para os máis desfavorecidos e poder vivir nunha sociedade mellor entre todos. Bueno, eu non sei ti, Rowan, pero a min este barrio, polo que pasamos, parece bastante marginal. Non creo que Home, se este empregue señor moitos dixo que... impostos aquí. Claro, pero se este señor di que non quere pagar impostos é normal que estea aquí. Que a veces de momento, a ver, non sou unha persona moi letrada, pero daba a mí que teñan tantos cartos os mandamás de aquí, quer decir que non están pagando o suficiente. Pero vamos a ver, Brock. Trouxechesme aquí un leal. Alguén leal á coroa. Eu, Váyate rindo. abertamente sí. Me quedes che mirando, Brock. O sea, rapaz, Lalo, o Scotty este... a Quimbertos Scott. Quimbertus, un señor Quimbertus Scott. Ajá. Sí, eu non estou inmiscuído nestas cousas. Para nada. É máis, eu se vou aquí todo o que fago é para o obradoiro. O que pasa é que cando eu quero aprovisionar a miña xente, ao meu clán, cóbrame uns impostos dos que a miña aldea, o meu clán, o noso clán, e señala a Broca, non se ve beneficiado. Que teño que facer eu con iso? Ir ao rei e queixarlle? Eu, un enano é unha medida. xa de moita idade. Con todos os Todos do anos mesmo traballando. clan. Sabemos pasar moitos reis. Sodes do mesmo clan. Home, claro, é meu curmán de toda a vida. Entonces por que el se apellido Contacobres? Xa non é un apellido, amigo. É alcume. Xa é o alcume. Como lle dixestes Berry Contacobres? O sea, como dixo, Berry Contacobres. Entonces é Berric, entre comillas, Contacobres, Rompeferros. O teu amigo aristócrata parece que lle gusta moito darlle moitas voltas aos nomes dos clans, ademais. Gústame máis que o teu compañeiro leal. Bueno, Bebe, home, non che vou botar de aquí. Dache un manotazo aí na espalda, Rowan. Non che vou botar, Non me preocupa. non che vou botar. Ten por seguro cal é a túa aldea, rapaz. bueno, non sei se coñecerá, queda un pouco longe daqui. Caldersford. Pois ten seguro de que se teño a oportunidade de enviarlle a mellor selección de materiais para eles, vanlle ir. E non vou escatimar ni un cobre. Ves que Pois sonríe que moito. raro. Ves que sonríe Iso é raro moito. nel, Sí. Tírense de aí. Tírense. Dice eso en alto, Brocan. Dice, eso é raro de él, eso é raro de él. Si, ya me digo porque, claro, é como... Porque é de Que é agarrado. Exacto, é jarrado. Es que está aí con a risiña de un lado a outro. Eu creo, digo, joder, se di eso... Se digo eso, joder, ao mellor, sabes, é un acto de boa vontade, non? Sabes? Mimable a calaos. Tío, eso que diga as súas palabras por detrás, a través dos seus xestos, Sí, Este sí. home ri moito. A ver que de sacou Rowan. Rowan é... 15. Rowan, a ti dache impresión
de que, ainda que o seu primo o vexa como algo noble o loable, non creo eu que vai a cumplir a súa promesa, Eso fai... No, eu sempre non teño nada en contra deste señor, máis que nada que non se abriu a porta da casa o que pasou, bueno. Teño eu tampouco a tolerancia suficiente como para calarme isto. Moi ben, pois... Primo, pedir que os teus compañeros se vayan uns momentos que temos que falar de negocios. Non tes así algún lugar máis privado? Bueno, eu non teño problema con marchar, pero creo que me vou levar a miña compañeira de batalla por hoxe, colla cerveza. Bueno, pois... Pero a xerra despois trae, que eso ten o seu valor. Tranquilo, non lle cobrarei impostos por isto. Es como se ríe aí. Vale, Black Alabos, pídevos a ti Vale. Rowan. Deixa-me facer unha cousa. Sugestión ao primo. Sugestión. 8 horas de quedarse dormido. Imagínate, Roulle todo desnudo diante de Broca. E chamo a tesorería do rei, non? Chamo a tesorería aos gardas. O primo morre. Un desfalcador, o peor tipo de criminal. Executa no día seguinte, Brocan rompe aí no chan. Vale, a ver. Vou. Vámonos, veña. Non lle vou ser puto aquí. Vámonos. Vale. Saídes un momento fora da casa. Este é o contacto que igualmente vos proporcionou Winston para facilitarvos algunhas cousas, pero coincidiu con que fora tamén o primo do noso compañeiro Brocan. Non parece que hubo unha boa relación por parte de Rowan, eso vos dá a impresión. Parece que ter un leal cerca non lle acaba de agradar. Mas agora, en privacidade, despois de que a porta, a trampilla se peche desas escaleiras, vamos a decirlo así, estades ti, Brocan e o teu primo diante. Feito sacar a Rowan e a Black Alabos. No. E un punto máis... Non matoume. Ben, que hayas coincidido cos conselleiros axúdanos bastantes cousiñas. Vistes ou sabes quen é Manistral, non? A nana que está alá. Sí, miraba moito pa min. Debía de haberme cara de picador experto. Ao mellor pero... porque vivo en ti a nosa familia. Eso non sei, pero sí que polo visto está falta de man de obra e quere sacar adiante o tema do túnel. Pois sabes o que vamos a facer? Vamoslle quitar a mina. Ese é o traballo. A mina deixar de ser... Sí. A mina vai a pasar a ser do clan Rompeferro. Non deles. Mais necesito que se fagan certas cousas para poder materializar esta operación. Primo, sabes ben que o noso clan precisa de moitos materiais para facer os traballos que necesita, e máis non che vexo eu coa túa invención, coa túa obra magna. Teño aquí, ainda lle fixen onte unha mellora, conseguín un tipo de madeira extraño. Fixen unha culata nova. Ainda que vas por o camiño onde parece que che quedan cousas, eso sí. Sí, a verdade é que sí. Estou probando con distintos tipos de mineral, ferros, aleacións distintas, pero ninguno me convence, a verdade. Pois eso é o que vamos a facer. Vamos a proveer ao noso clan dos mellores materiais do mundo. Pero para iso necesito estar eu a cargo deso. Necesito que esa cadeira do Consello este eu. E para iso hai que votar a Manistral.
Tes o Pódese xudía ali. saber de onde ven esa enana? Ven de algunha familia de renombre ou... Pois sí, é unha familia de renombre que está asociada a, bueno, uns contactos directos co rei. Ela non ten contacto con el, é a filla encargada do líder do clan para demostrar a súa valía. Decían que era moi boa organizando e demais, pero... Bueno, xa podes ver que a oposición non lle agrada tanto o seu traballo. Eu creo que vou no alixerar un pouco. Eres que sorrí. A ver, todo o que sea polo ben do clan, eu alégrome. E tanto que sí, porque vamos a facer que o noso clan, os rompeferros, suban e sexan o clan máis destacado de todo o reino. Os Copper Rocks, bueno, quedarán un pouco rezagados, pero o importante é que nós vayamos ben. Ben, vou necesitar que vayas a Teixeiro. Vale, se a Teixeiro tiñamos que ir. Fantástico. E que quédame de camiño. Fantástico, fantástico, fantástico. É un camiño viado, o sea, cortiño, hai que ir en carreta, ademais, pero genial. Simplemente tes que levarlle, ves que vai a esos mesmos archivadores, ábreos, deslízaos de maneira lenta, chirrean. Parece que falta algo de algo de aceite nas bisagras, e de repente ves como saca un pequeno saco ben pechado, non? Chupón na mesa. Vamos a decir que é un raio de uns 30 centímetros aproximadamente. Pesa algo. Vas a ter que atoparte un contacto que teño alá. Vamos a ver o seu nome, se mal non lembro. Gildeon Lomo. É un home de pel negra. É un humano destes. Traballa alá, na garda de por ali. Eso sí, necesita Gildeon que lle des... como? Lomo. Gildeon Lomo. Vale. Necesita que lle digas unha cousa para saber que és da miña parte. Vale. Escríbeche a clave, papel, que é un día negro para mover cobres. Moi ben. Cando Teño que teñas entregarle o saco. cargamento. Sí. E a continuación el darache un paquete. Eso vasmo traer. Pídoche que non o abras. Moi ben. Cando traes aquí, temos a primeira parte do plan e poderemos empezar a facer algúns preparativos. Ten seguro que me estarás ben pagado. Empeza a sorrir, como antes. Bueno, pois... E dache un golpiño aí. A verdade é que tiña ganas de verche. O sea, estar aquí con toda esta xente que fora do noso clan, a verdade é que me prendeu unha tristeza moi grande, primo. Encheme o corazón verche aquí. De verdade. A verdade é que eu coñecí un par de enanos na taberna, pero non me daban espiña de que foron enanos dos nosos, sabes? Son clans enanos que xa deben de estar criados aquí e notase bastante. Son de fora, primo. Estos xa non valoran tanto as tradicións do clan. Non teñen respeto aos seus irmáns e outros primos de clans alleos. As cousas tórcense deste xeito cando somos gobernados por razas que non nos entenden. Dios. Ben, pois con isto concluiría, bueno, a menos que, sabes, charlaras co teu primo de todo este viaxe que fixeche e despois xerades un pouco ao día, non? Por decirlo, poderías traer os teus compañeiros ou simplemente poderíades proceder ao seguinte sitio, como quixeras. Vale, eu voulle comentar o da... de que, bueno, ao fin e ao cabo viñamos aquí porque encontrei unha capa que parece ser que ten propiedades mágicas e que sei por mando do mercader que, bueno, que aquí meu primo sabería identificar e tratar este obxecto mágico. Oh,
Sí, sí, claro, verdad. Que trouxeches o papel de Winston. Sí, sí. Traeme aquí. Ves que... E doi a capa. E a capa... Cuidos. Carallo. Vese ben, todo. Vale. Ves que empeza a preparar un pequeno ritual aparte das cousas da mesa, non? Ti ao mellor non o sabes, porque o teu non é a maxia arcana, senón a maxia que está máis relacionada co que sería a natureza. Pero quizás sí que viras ao teu primo facer o ritual de identificación. Non vai a gastar un oco de hechizo pa isto. Esos hai que cargarlos ben para os servizos. Entón... ¡Ah! E ves que neste caso empeza, bueno, con uns cachivaches, con unhas ferramentas, un tempo de preparación hasta que o identifica. Vale. Vas ter unha capa máxica, dame un segundiño, porque che vou poñer no inventario. Aquí tes, primo. Esta só che vai a costar 2 pratas polo servizo. 2 pratas? Bah, mira, deixémolo en 1 de ouro, primo. Hai moito que non nos vemos. E os negocios... No. Deixa estar. Os negocios son xa negocios. me terás que pagar noutras veces, pero deixan 2 de prata. E xa sabes o mío que me deixa dá... así. Que xa sei, por eso mesmo eu cho digo. Vasme rexeitar o que te estou dando, home. Canto tempo hai que non nos vemos? Canto tempo hai? Pero pensa que este ouro do Consello é ouro sucio. Lévate e veñame. Ves que cho a jarra non é así, non é así. Xo te metido no bolsillo. Non é así, A próxima has de facer como te dixo eu. Xa verás. Vale, a ver, pómelo a eso. Exacto. E quería preguntarche unha cousiña máis antes de irme. Ten que ver con isto do Consello. Dime. Non sei se sabes quen é o conselleiro este que está ao cargo da pesca e así. Un tipo así, moi farruco, moi bravucón. O que vai este moi ben vestidiño. Sí. O Prime Water este. Sí, o Prime Water. Que lle pasa a ese? Bueno, digamos que cando estuvemos no Consello faltoulle un pouco o honor aquí ao meu compañeiro o mago. Bueno, digamos que tamén, xa que vamos a destituir a outra, bueno, a mellor facer cara a este non estaba mal tamén. Non sei se sabrás de algúns trapos sucios ou si que teña algo que... Carallo, primo, que mira que a ambición nos corró, Empeza a rirse. Isto non o fago por ambición, é máis ben eso, por axudar ao meu compañeiro, e bueno, xa que todos remamos no mesmo bando, que mellor que facer caer 2 por 1. Vale, ou intentalo, por lo menos. Déixame que envío algúns cuantos rapaces, coñezo algúns de por aquí que saben mover polas calles, e a verdade é que aínda me deben algúns que outros favores. Calquera información ou así que nos podas ofrecer, pois eu agradezo ao meu primo. Sí, é tanto que te direi algo, teno por seguro, pero cando volvas hecho de dar. Ou hecho de cobrar, que isto sí, a primeira era por a familia, por a segunda, aquí... Nada, non te preocupes, os negocios son negocios. Eso por certo, a próxima vez que veña... queres que acceda de alguna forma diferente, algunha contraseña distinta ou volvoche ensinar o papeliño? A verdade é que a día de hoxe co tema da maxia hai algúns que me intentan dar con queixo todos os días. Hai de facerche algo para ti. Donde te sueles residir aquí? Donde sueles dormir? Bueno, ahora últimamente estamos creo que é a posada máis cara de toda a ciudad, que non la está pagando o Consello. Arre, caracho! Nin eu fixen así de ben. Ten un Goliath de ali ao mando. E pá, nos ven de comer, é verdad. Non nos podemos queixar. O sea, isto fora de rol. Mólame que
o humano que está fuerte xa o chamamos como Goliath é justo o meu concepto. Joder. Pero bueno, Pois sí, ali enviarei a un compañeiro que che busque, pero só a ti, vale, non te preocupes. Pois si faremos lá. Pois veña, vai e consiga o que che pedín, Con Pero cuidado, última que te cousa. quero ver. Este plan é... Entendo que é un plan secreto, pero... Canto podo lle contar aos compañeiros? Para que non extrañen nada. Dado que tes un leal de amigo, mellor que non digas moito. Dad que non che vexa o que hai é o que levas, E non o abrades. Ves que isto se Tranquilo. cho di máis serio, Bueno. Vale, pois volveremos a vernos. Con cuidado, Es que se queda señalando. Que Vamos carallo, vai che apretar de veña, home, vete aquí, pa, dache unha apreta, dache un golpiños pola parte de atrás. Ahora sí, primo. Ahora sí, xa Ahora podes sí. ir. Veña, vai pola sombra. Despídese, che. Vámonos alá, vamos onde esta xente. Ben, vamos a decir, vamos a poñer non a pa outra vez, onde estamos todos. A capa é algo boniteira, vale. Podes ver que agora como que resplandece despois, bueno, resplandece. Ten un novo brillo porque podes vela ti. Veiche de pasar agora mesmo, mentras cambio os mapas e demais, o sea, que non te preocupes. Dá un segundiño. Vale, estades fora todos. Vedes como Brocan sale ao exterior. Estades todos reunidos. Que facedes? Antes de eso, eu quero falar con Rowan. Bora. Ajá. Vale, pues. Dale. Non sei que che pareceu ese anano, Rowan. Bueno, non coñezo moitos ananos, pero pareceume simplemente un pouco máis agarrado, por non dicir bastante máis que o noso compañero Broca. Sí, a min doume esa sensación tamén cando dixo que iba a mandar cousas á túa aldea. No, eso foi por quedar ben. Sí. Non vai a ser que está Coñezo poucos enanos e os poucos que coñecín non son moi abertos, entón, bueno, entendo que non nos vesa cos mesmos ollos que pode vernos o señor Broca. No, pero ahora entendo tamén moitas máis cousas, como porque Brocan tira moito por conflicto racial. Este tira máis ou menos polo mismo ou parecido. Bueno, son xente orgullosa. Sí. Parece ser que os une un pasado en común e... Non entendeu moi ben diso, señor Blackalabos. Aquí está... Co ojo bizor, parece a mí. Cando nos involucramos con este individuo. Non vai a ser que acabemos na mala mirada do goberno local. E xa está. Bueno, non é a única persona que coñecín así na miña vida. Ao final, moita xente que aforra grandes cantidades de cartos avaricioso precisamente ten pouco interés en pagar impostos, digamos, en perder beneficios. Así vai o reino como vai. Bueno, Duro. eles din que, precisamente, o que comentaba, que non vemos que os adeudos dos impostos funcionan, pero... E agora temos que esperar aquí. E miro así o reloj do bolsillo. Sí, quizás non é o mellor sitio de todos os almas para esperar, pero bueno. A calle das especias non é coñecida por as súas vistas e a amabilidade da veciñanza, senón por todo o contrario. De feito, vervos a vos os dous aí é como destacades demais. Pero se estades por aí, a xente pois pode asumir que estades para algún asunto que non debera ou similar.
Cando tiñades, ou despois de ter esta conversa, entendo que é Sí. cando vería o noso compañeiro Brocan. É así? Parece-me correcto. Perfecto, pois Brocan, xusto cando os teus compañeiros acaban de falar, apareces ti. Saes desa porta, alguén pecha tras túa, e diante, uns pasos despois, tes os teus dous compañeiros que destacan sobre todas as persoas que andan por aquí. Quizáis máis blacalabos que Rowan, pero non é que se vexan Pois moitos non vai cabaleiros disfrazado. por aquí. Ahora non vai disfrazado. Así Ahora que é non. normal. Claro. E así, a clériga por aquí chamaría a súa atención. Such once. Sobre todo Veña, a vamos. o símbolo de pelo. Matou os seus asuntos, señor Brocan. Compañeiros, está todo listo. Bueno, A que viñamos aquí, primeiro? Capa. Viña... Pa. que opiños recomendados polo señor Winston. Pola capa. Uh-huh. E que che dixo? Axudouche? Faloume un pouco do traballo que tiña para facer pola carta. E bueno, pedinlle un favor e ao mellor botanos unha man co conselleiro este que tan ben che cae. Eu miro alrededor, hai alguén escoitando. Non aparentemente. Señor Brocan, quizás é mellor manter isto un pouco máis en privado que nunha calle destes suburbios. Tranquilo, non estou falando moi alto. Bueno, Vámonos de aquí. A nós coñécenos polas nosas sutilezas. e que lo diga. Ela capa. Asinto. Asinto. Moi ben. Entón, pregunto vos a vos, xogadores, que é o seguinte que ides a facer? Estades aínda na calle das especias, aí onde está a cabeira, vamos a decirlo así, os enviados de Youth. É verdade, podemos sacar o texto aí xa porque vexades. Os fieis enviados de Youth. Vale. Cal era o plan? Porque, se mal non recordo, estuvestedes... Bueno, trocáchedes un traballo aos gardas para ter 3 favores dos mesmos. E, se mal non recordo, dixéramos que pasarades pola torre para pedir o choio ou para collelo do tabuleiro de anuncios. Si, estaba posto. Vale, vamos a decir que pasaron uns 20 minutos desde que fixachedes isto, son as 2:30. Por lo tanto, dirixides vos ao tabuleiro de... Podemos ir coller o chollo, no? Moi ben. Vamos. Que boa é sair destas calles. Destas calles ferroxentas. Acompañado pola brisa, pasades cerca do Mercado Verde e vos chegan ao arrecendo distintos comercios, especias e outras cousas que hai polo mesmo. Seguides andando hasta chegar á Torre Woolworths e vamos a cambiar a escena onde tendes o tabuleiro de anuncios. Para nada feito con ella xerativa, Dios mío, meu Dios Xesús. Ben, diante vosa, ides a ver non só o mesmo tabuleiro onde aparecen distintos papéis arrancados, bueno, hai un que vos chama máis a atención, senón que tamén ides ver a unha muller que parece que está agardando a que alguén se acerque ao tabuleiro. Que facedes? Pregunto-vos. Que miramos como se fora isto de Witcheiro 3 e arrancar o papel do tabuleiro e preguntar por ele. Moi ben, no momento en que arrancas o papel, pódelo ter na man, pódelle botar un ollo, ves o aviso do traballo, non? Originalmente pedíase máis xente, pero parece ser que os gardas ou moitos deles rexeitan, non? Cando a señora ve como arrincades este papel do tabuleiro e vos ve as vosas pintas de aventureiros, perdoen. Podo pedirlles un pequeno favoriño? Entendo que son... E quedesevos mirando. Son os superviventes. Ainda mellor.
podo falar con vostedes? E sorríe. Pero así. Ben, agradeceríalles, son, nada, unha pequena artesán desta cidade. Estaba esperando aquí por se alguén que fora a sair fora da cidade poidera, pois, comprometerse con uns pequenos traballos que teño eu. Basicamente, só necesito pieles. Vale. Nada máis. Simplemente, se saen fora da cidade, me traen as pieles de algún animal moi grande, exótico, eu pagaríallos gustosamente. Moito. Vai vos a dicir unhas pequenas condicións conforme que o que quer. Basicamente, voulo traducir no que sería as mecánicas, basicamente, porque creo que é moitísimo máis sinxelo. Basicamente, esta señora o que quer é unha besta, vale, unha criatura que supere unha dificultade de 3. Se lle traedes, vai vos pagar 100 veces o valor da dificultade en ouro. As peles, cuidado. Onde vos sabe de piratería? Como? Onde vos sabe, ten algo de ferramentas de desollar ou... No, habería que ter o bicho inteiro. Arredemo. Pois se cargades con todo o bicho, ao mellor en lle sacades algo nalgún lado máis. Pero eso pode ser... Bueno, vos sodes Se non teño ningún tipo de habilidades. Pois non será por curtilo. Aí sí que teño a alguén que me poda axudar. A min con que me traes esas cousas, venme ben. E quedes así. Vai vos a dicir onde está o seu negocio dentro do que é a urbe de Salmarsh. Nada, pois agradecilles moito que vayan a tener máis peles. Suelo traballar bastante, bueno, bastante coiro para a xente de alta cuna de por aquí. Ou eso que suelen dicir. Polo tanto, nada, tráenme cousas e eu axudareilles. Cos cartos. Non dixamos que fóramos a tener as cousas. Só pregunten os detalles. Bueno, eu, a verdade é que teño poucas opcións para ir eu mesma, o sea que pago con ese prezo por eso mesmo. Se eu teñen algo, agradeceríallos. Pásanse por a miña tenda e xa me encargarei do resto. Hai algunha outra tienda de curtir ou... De curtir hai unhas cuantas, pero non se preocupen. Se me traen o cadáver da criatura, apañarei de algún xeito para sacarlle as peles. Poucos son os que me traen algo similar. Tes competencia nesta aldea? Eu? Eu que empezo a entender o que está preguntando este señor é un pouco turbio. Competencia? A que se refire? Sí. De se hai outras tiendas como a túa. Como a miña non. Como a miña sei seguro que non. Haberá outra xente que sexa que trate as pieles, pero como a min ningún. E eles teñen distribuidores ou xente que lle trae as pieles? Como é as que estou pedindo? Non creo. Moi ben. Eu non quero lobos. Sin problema. Nin xabaríns. Eu quero algo máis grande. Aquí a xente que me suele pedir as cousas non se conforma con menos. E por eso os pago tamén. De oso para arriba. Moi ben. Sí, o que dixéramos antes, non? Mecánicamente, fora do que é o roleplay, dificultad 3 para arriba. E pagas a 100 veces. O sea que se mato un... Poñamos un elefante de dificultad 2, non lle conta. Correcto. Correcto. Ainda que sea máis grande. Ainda que sea... Sí, creo que non é un tema de cantidad, senón de E se hai tema un dragón exótico. moribundo que está a un punto de vida, tampouco lle A vale. mellor inversión da historia. Un que? Un que dixeches? Un dragón. Un dragón non é unha besta. Bestia mágica. Dragonante. É un dragón, cabrón. Ten a súa unha propia bestia mágica. clasificación. Bueno, xa veremos. É como un grifo. Non queremos dragóns. Non queremos entonces, dragóns. un lechúsigo non lle vale destes. A monstruosidade. No, aí diche bestas, claramente. Un gorila? Un gorila é unha besta. Pero que CR ten? Non me acordo agora, man.
Pero, vamos, da Pero igual, hai gorilas en non vais a Sandbox. topar un puto gorila no medio do monte. Por que me estás a preguntar por un Non gorila? sei. Non hai piratas Pois por aquí. preocúpate, Trouxeron un preocúpate. gorila encadenado da selva. Hoxe non te vas a topar ningún gorila no medio de Sandbox, tranquilo. Cando nos apostas? topemos do gorila, cando nos topemos cun Vale, gorila, vale, aí vale, sí que lidiaremos con elo. Home, cando o animal máis grande que atopamos un momento é un pillastre destes, é unha alondra de terra destas, como se chaman? Unha marta, comadrexa. unha comadreja. Sí, é comadrexa. A ver, está complicado o asunto. Que hoxe non vai a salir un token de gorila. Deixa de facer metagaming e sigue xogando, amigo. Porque ao final che vou meter o Yayan Ape. Vale, vamos. Ben, Onde hai que pedir este traballo? como ben hai que vos entrar na torre ou dicía algo? no cartel, di que vos pasedes por o cuarteliño para que o oficiedes e Hola. preparedes todos. Antes do sol por. É o que comentan. Aínda queda ben de día para Pon aí, poder a facelo. cora de Keolan Sí, debería ser a coroa. ¡Ah! ¡Texto! É porque a non ia xenerativa No, eso sí que escribí eu. Eso sí que foi chingada miña. non sei se será Por eso peor que dixo dixeras non eso. ia. Merda, é verdad. Está grabado. Joder, peor. Era mellor que non dixeras nada. É verdad. Este sí que o fixo el, mi má! ¡No! Xa está. Momento Pues triste. vamos a Teixeira. No, a Teixeira no, ao cuartel. Vale. Andades acercados vos ao cuartel e li pedides pasar aos gardas. Asumo. Pregunto. Cando chegades ali, se activa a escena, simplemente, ides a toparvos cun bello home, algo cascarrabias, con unhas cuantas cicatrices na cara, o mesmo que estades vendo agora na pantalla. Xa non estou bebendo. Este man, quizáis o bichedes antes cando vos levaran previamente ao cuartel, porque acompañou en algún momento a Leander, pero agora tedelo máis de cara a cara, nunha pose erguida, recta, moi firme, como faría alguén moi respetable dentro da garda. Preguntan, que desexan, cabaleiros? El sabe quen sodes. Poño yo papel. Ofrécense polo traballo. Moi ben. Canto pagan? Pois Non sobre uns pondo 200 euros. 200 euros por ir a Teixeiro. Por ir a Teixeiro e volver. Eso ten pinta de difícil. Canto tempo, 4 horas para ir, deixalos e descanso en alá. Inmediatamente miro ao redor, hai máis xente. Non hai moitos que se Vamos a perderon ver. polo choio. Hai gardas incluso Claro, que pero están recitando o Quer dizer, 200 euros é unha cantidade importante de cartos para un traballo que se fai nunha jornada. Sí, bueno. Como de Os peligroso. prisioneiros son necesarios de levalos. É o que hai. Se fora Exactamente, outro como día, de peligroso o camiño. Acérquense. Eu achégome. Acérquense. Ben, Certo. vaños a expoñer un mapa aí. Cando se chega a unha pequena mesa. Ides a ver o camiño. Ides a ver o camiño que fixachedes vos para chegar á mansión. O que sigue por aí, pasa por a mina, e despois, un pouco despois, chega a Teixeiro. Este home estamos indicando que ides a trazar outro. Non ides a seguir ese camiño. Ides a seguir o Bandidos? que está por fora. Eu pregunto bandidos. Se ese foran os problemas. Pero realmente aquí estamos levando tamén un orco. Como di? O que dixen. Un orco como de Orco grande, como de feroz. forte. Pois a verdade é que forte o suficiente como para que nos dera problemas para collelo. E penso que o van a buscar, van a liberar. Ou iso é a sospeita que temos, por eso estamos Quen- indo os camiños. Quen o vai Coitaron liberar? algunha vez dos colmillos vermellos? Que no. Non sei. Ben, Tiro. tirade a historia se queredes. Eu creo que non vou tirar, pero bueno, teño Bueno, menos todo dous, pode sabes, estar pero- ilustrado.
Sí, sí. Tactical Mind, por que me sale todo o tempo Tactical Mind? Porque ahora a este nivel podes gastar o dado de 10 para... o dado de 8 para... Espera, eres champion. El champion. Sí. Pero na Podes 26. gastar o dado... Sí, o... Espera. É dado de 8? Con Ability Check. Sí, Sí, acabo deberías de de telo na ficha, ademais, non? Sí, este acabo de mandalo aí o... Valo gastar. Pero o Second Win non se volve, Bueno, volve chese de cando descansemos, pero... Verdad, acabo de gastar. Sí. Bueno, non pasa Vale. nada. Se non querías usalo, sabes, non hai problema. Chimpo. No, eu... O sea, o que sacara no... A ver, di menos 2, non quero tirar ese. Ainda Pero que... sí, vale, bueno. antes tiraste un insight, vale, tiro este. A ver, o traballo é mañán, sabes? Pódelo gastar, non... No, pero non vou gastar que non é algo que me interese moito, sabes? No, pero total recuperar nun descanso corto, sabes? Eso é. Justo. Tío esas cousas. Vale, a ningún de bolos 3 bolos sona, vale. Este home vai vos a contar que dende os últimos meses, bueno, antiguamente coñecíase como unha banda, un pequeno clan, por así decirlo, non? De orcos virulentos, bastante feroces, que, bueno, solían asaltar algunha caravana, sabes, as típicas prácticas de pillaje a moi pequena escala, non? Daban algúns problemas moi puntuais. Se non se pasaba pola súa zona, nunca había problema. Pero, dende hai uns meses, empezáronse a organizar. O suficiente como para que algunha aldea salira mal parada. Algunha aldea dentro do que é a provincia. E, bueno, nas cercanías, vamos a decir que atoparon entre moitas comas, non vos vai a detallar o proceso, un destes orcos intentaron sacarlle a máxima información posible. Non foron capaces. O que van a facer é levar os prisioneiros que vos trouxéchedes o outro día aquí a un tal Matías e a este orco a Teixeiro. Perigosidade. A xente non lle gusta estar cerca deste orco. Dalle intranquilidade aos gardas. Entón, aceptan o traballo. Sí, é bastante peligroso polo que... Olles esa ruta para que non haya problemas, pero xa... deixa de ser se un orco... espera que nos ataque. Claro. Teñen que ter cuidado. E cantos prisioneiros levamos? 5 ou 6. Sambalet entre eles? 6 realmente, Sambalet entre eles. Lóxicamente non vai a ter ningún dos seus aparellos. Ten os seus harapos e pouco máis. Bueno, 3, 4, se contamos a... 3. 3, vale. Imos ir non los 3. 2 gardas o acompañarán e levarán o carro. Vostedes lo teñen que escoltalos. A viaxe en carreta faise nunhas 4 horas e media, 5. Eu diríalles que mañán a primeira hora estén aquí e saian para alá. Pero senón non lles aventuraría a salir hoxe á tarde. Non lle digo aos meus gardas, non o fagan vostedes. E non lle parece mal, pero quizás adiantar a salida. Agora pola noite. E sair a medianoite. Non digo de noite, senón... Pero rapaz, se sabes que os orcos ven na oscuridade, non? Ti non. Eu digo che, estes son fieros. Como se aproveiten de eso, vades ter un problema. E sen luz poucos fan cousas. Os meus gardas xa son reacios a levar o orco por aí para ir ás curas. E poñer máis escolta, quizás? Sí. Es como se bota a rir. Poucos son os que queren. E eu subo os cartos e ninguén me. Poder subir máis? Persuasión. Ora é o meu momento. Chavales, mirade como se ganan os cartos.
Merda. Estás en invisible, o dado non se che veo aos demais. Bueno, revelar. Si, eu non vi nada. Foi un 14. Non é malo tampouco. Non é malo, non é malo. Non é malo, é certo. Podería aumentarvos uns 10 pezas de ouro. Vos non sodes da garda tampouco. Ainda vou a ter que enviar a 2 soldadiños por ali, para que vos protexan. Non creo que teñades moitos problemas. Bueno. E se descontamos os soldados? E ir cunha carreta cargada de prisioneiros para lá, solos. A ver, pode ser. Depende. Preferiría manter certa oficialidade, dado que está o Duque en Teixeiro, e polo menos levar 2 gardas. Moi ben. Pois levamos 2 gardas. Ou levades vos a comitiva. O informe e os pobres demos que van a enfrentar a Teixeiro. A ver, non sei como de confianza hai no noso grupo, pero somos os que apresaron a San Valet, somos os que capturaron un dos terroristas da explosión Da taberna de Villais. Da taberna. Estamos empleados por o Consello. Non sei. A verdade é que dito así, ainda tedes bastante oficio por detrás. Vos non queredes levar gardas? Pregúntovos directamente. Mira os meus compañeros, a ver que opinan. Eu dou-vos o salario deles, por este traballo. Non, señor Blacabos, eu non sei se está quentando un pouco, Que elija. É un botín. Somos 3 aquí. Non hai empates. Votan. Eu non verdad, estou de acordo con perder 2 espadas no camiño, macho. Menos se esperamos un ataque. Está clarísimo que nos van a asaltar, o sea que... E sería para ir todos vóvolo decir, se sacades os 2 gardas, caenvos 350 euros máis. O sea, que serían 550. Sí. Pa putear. Non pense tanto, señor Blacalabos, que o estou vendo. Eu non pensei. Ten que votar, José. Xa, dímolo son man, se me facedes que os gardas non vayan, levades 550 en total. Cales son as órdenes se revelan ou temos que actuar? Iso protocolo explícolo despois, cando... É que eu considero que é importante, non é mesmo un protocolo legal, é a nosa responsabilidade que chegue inteiros. Non, estades traballando para a garda, os gardas de Salmars, e isto está directamente relacionado co reino de Kelran. Tedes un protocolo que cumplir, a igual que ides ter que levar un informe cifrado. Temos unha misiva. A ver, eu creo que non é por falta de actitudes. Eu creo que ben somos capaces, pero bueno. É verdad que ter guardia sempre axuda. Pero se queredes un extra no bolsillo, a mí tamén me vale, a verdade. Decide. Se aquí o noso amigo Rowan non se ve capaz, pois eu non teño problema ir cas gardas. Non é que non me vesa capaz, é que en parte miña labor tamén é protexer o meu patrón, así que non estou de acordo con arriscarme de forma innecesaria. Escoitín un vamos en gardas e outro vamos con gardas, pero Brocan, ti queres ou non queres ir con gardas? Creo que digas alto e claro. A ver, eu vexo a sangre tirando aí, a mí tanto me ten, pero a ver, entendo que o traballo de Rowan é defender a Blacalabos, entendo que, claro, se hai outro tonto diante que reciba o tiro antes que ao que ten que defender, pois é entendible que quere que vayan guardias. Así que eu que veñan guardias, non ten problema. Vale,
Martín, perdeste dos cartos a maiores, 200... Sí. É o que hai. Mala sorte. É o que hai. El vendeuse mellor. Sí. Moi Vendeuse bien. mellor. Perfecto. Vale, xa rompín as cousiñas aquí. Moi ben, vale. Pois o protocolo é moi simple. Os gardas van a intentar, dentro do máximo posible, levar, non molestar, nin danar aos prisioneiros. Se hai desacato, se hai algunha insurrección ou intento de liberación, a prioridade é non matar ao orco. Pois queremos sacarlle información, o uso que temos na nosa misión. Ao orco. E ao resto? Ao Queredes sacarlle resto... información? Ao Que resto... non interrogades aquí. Decidiuse así. Aí non lle podo decir máis. Ao resto... intentan fuxir. Xa rexeitaron unha vez ser cidadáns de Keoland. A segunda non hai outra volta. Por tanto, teñen a capacidade de executalos. E os gardas terán a súa propia vontade para falar por vostedes. Teño entendido que os que procesan os que profesan a palabra dos deuses poden só sacar información aos mortos. Non sei canto de real hai en eso. Eu nunca o vin. A verdade é que teria que preguntar a Liander, porque ele é o máis letrado. Eu só cumplo as ordes e asegúrome que os pelotóns se movan. Pago eu algún traballo que non debería estar nas súas mans. Se os clérigos puderan facer eso, teña seguro de que o orco estaba morto. E os outros executados no patíbulo, diante do consello. Por que o fan así? Eliander o viu máis adecuado. Ahora, o porqué? Descoñezo. Aquí non hai media mentira. Non vedes ningún xesto. Este home está vos dicindo xusto é necesario, vale, pois, pois, que sabe. Pois termine se tan amable de explicarnos todo o que necesitemos e procederemos a prepararnos para mañá. Vale, un pouco que habíamos comentado, non? Con a mellor algún detalle a maiores, van a ter que chegar a Teixeiro, vamos explicar que tedes que chegar a Teixeiro e tedes que ir a Cidadela, vale? Que é a edificación principal donde tanto reside o duque como se leva certos temas administrativos. Ali vos achegaredes ao pequeno cuartel que está nas cercanías, entregaredes a carreta e os gardas terán que achegar un informe que van a levar na man. Nada máis, así de sinxelo. Se vedes que hai algún tipo de insurrección, intentan liberarse, exceptuando o orco, os demais podedelos cepillar. E se o orco escapa? Se o orco escapa, temos un problema. Que non pase iso, mellor. Dimpos, sei. Non pase iso, mellor, porque aí teríamos un problemiño. Feito non che sabe dicir moi ben que é o que terían que facer. A idea é que non escape. Por tanto, asúmese que o teríades que intentar perseguir como mínimo. Os dous compañeros o matan? É o que é? Aí non lle podemos facer nada máis. E aí teremos que usar, por exemplo, os métodos que dixo o vosso compañeiro Anaro. Moi ben. Pero bueno, eso xa se encargará en Teixeiro. Ali teño unha forza militar. E malo será que non teñamos cartos para algún clérigo ou algún deus deses. Mañá. A toque de diana. Póñanse aquí. Se teñen carro, eu creo que lle vai ser mellor que andar toda a pateada hasta lá, porque son unhas 4 horas de viaxe. E se non, pois suban á carreta dos gardas. É algo estreita, pero vale ben. Quedades así, non? Ben.
Que facedes agora? Vamos a decir que son as 4:30. Levados un tempo falando aquí cos homes, recabando información, aceptando o contrato de traballo. Tuvechedes ao mellor que algún puñero, sabes, a típica juella aí conforme eu vou traballar desto, facendo tal. A típica burocracia para asegurar de que certos temas se vayan a levar co máximo rigor posible. Nada máis. Despois deso o desceibo. Que demos registros, no. ¡No! Vale. Pregúntovos. E agora que facedes? Quedamos unha tarde antes de que saiades a partir para Teixeiro. A ver, se vamos ir co carro... Quero decir, íbamos ir co carro cheo de cousas, vacío, como isto. Que cousas tedes no carro? Pregúntalle aquí ao resto. Que temos no carro? Que eu sepa nada, por eso pregunto. Déxame mirar. Podemos tanto aproveitar para levar cousas como para non levar o carro a buscar unha alternativa. Eso tamén sería unha opción. Quizás ir a, non sei, a mercar ou se moi caro alugar algún tipo de transporte alternativo. Uns cabalos, non sei. Vai nos dar moito máis libertad que un carro. Moi bo punto. Moi ben. Un carro, dis. Eso, bueno, tamén temos tempo para informarnos de onde se deron os últimos ataques, se algún dos exploradores cazadores da zona viron algún tipo de asentamento, algún orco, alguna cousa extraña, animais mortos, estas cousas, empezar a intentar calcular onde pode ser o punto de ataque para estar atentos ou incluso parar en algún momento e adiantarnos. Rowan, estás sugerindo que nos informemos para facer este traballo e non vayamos a cegas. Home, para a pouca información militar que teño, pois é un dos primeiros pasos. Moi ben. Se ti opinas que é o máis sabio, buscamos un mapa da zona. Literalmente, Vamos. Martín cagándose en todo por dentro porque estou facendo ben. Porque él quere se pegar, él quere usar o tercer nivel aí contra os bichos, dir piu, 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 piu. E ti, bueno, hai que prepararse moi ben. A un cartógrafo. ¿A un qué? Cartógrafo. Non creo que teñan deso, pero bueno. Non tendrá No, pero mapas teñen, é dicir... un mapa topológico da zona. Sí, o que vos enseñou o man directamente. El enseñou vos a ruta que ibades a coller. Coño, temos que ter unha copia, nós, non? Para guiarvos pola carretera realmente non, os gardas lo teñen que seguir o camiño. Pero para discernir onde son os mellores puntos de emboscada, eso por suposto. De feito, podedes preguntar ao propio man que está ali e vos vai dicir que a propia casa de Liander é a biblioteca da aldea, da vila. A propia casa de Liander ten a biblioteca máis grande. Pois vamos á casa de Liander. Vale. Outro comentario. Sobre o tema dos exploradores, Rowan. Hai exploradores en Salmars, vale? De novo, se ti quixeras saber, ter información destes, donde se podría plantexar un ataque, os distintos os posibles puntos no mapa que tiverades, vale? De novo, simplemente como facer algunha pregunta a xentes, ou mesmo a persoa que estabades a falar, e diríache, ou diríavos, que forades a arboleda mariña de Obadhai, vale? Aí onde se suelen reunir os druidas, os exploradores e outra xente afín ao bosque. De feito, os elfos que suelen vir do bosque tenebroso suelen pasar por aí. Por lo tanto, eu creo que isto é mellor pasar un pouco en plan facendo tiradas, vale? E dependendo das tiradas, pois vamos a dar certas pistas ou logo certas ventaxes á hora de poder lidiar con calquera encontro que atopemos. Por lo tanto... Dicir que non tes un mapa do camiño. Sí. Enséñame ese mapa. Me cago na puta madre que pariu a fío de... Non o mapa de xogar, senón o mapa de físico de... Sí, teño o mapa físico do sitio. Pues o que pasa é que non está todo seccionado.
Joder. Da igual que non estea seccionado. Espera un momento. Dime, que me señale o man caleo. Porque A camiño... ruta... Sí, é que xusto Sí. eso teño, pero está pegado a outro mapa e non me lo quero enseñar todo hasta que cheguemos aí. Por recorda. Vou recortar. Vale, perfecto. Vamos a facer isto manualmente. Vale, Vamos a mirar vou o a mapa, pasar por vamos a- Discord, porque así vai ser moito máis doado. Eu non rompo a cabeza. Vale, basicamente, isto é o que bichides no mapa do man. Chegades á casa de Leander, non vai estar el, pero sí que hai un edificio anexo que é a propia biblioteca. Ides a topar co, bueno, a típica xente que está aí arrombando, pidedes o mapa, facilítanvolo, e, según o que vos amosou, podedes ver esta ruta, non? A alternativa que se pode facer ao que sería Teixeiro. Aí en Discord podedes ver como o camiño é dende Salmars, pasando pola parte superior, o que non é habitual, ata chegar á cidade de Teixeiro. Ese é o camiño que tedes que facer. Vale. Está claro que os dous lugares donde nos poden atacar son o tope, onde hai ali, Si, na parte máis Tal. arriba de todo. Sí, sí. ou na curva cerrada. Por qué? Pregunto. Porque na curva cerrada non podemos mirar que hai detrás dos árboles, o sea, detrás do camiño, e pode haber como un bloqueo ou algo que e antes de girar non o vamos a ver. Que cando esteamos girando decimos, merda, está bloqueado. Especifico vos un pouquiño máis, dame un segundiño, de canto é esta viaxe. Mira, de Salmas a Teixeiro son 35 kilómetros. Ese camiño Caralho. vermelliño que hai han de ser uns poucos máis. Por qué? Porque é máis camiño por as voltas que tedes que dar. Vale. En carro, que asumo que ides sobre uns 40 pés por 6 segundos, tardades 4 horas e 45 minutos. Se son exquisitos, fago as contas, porque as fixen no seu momento. A pé, tardades 6 horas e media. Vale. Pero... Sí. Estás falando de... A ver, Do camiño normal, indo por abaixo. Vale, o camiño máis rápido a Teixeiro. Se temos que coller o máis grande, vale, como vemos vos dixo, unhas 5 horas sí, en sí. carro aproximadamente, 5 horas e media, e a pé pois xa superaríamos as 7 horas e media, 8. Vale. Non van por mar. Non van por mar estes. Por qué? É a pregunta. Sí, esa foi a pregunta que dixen. Por que? Por qué non van por mar? Ao mellor está relacionado co Principado do Mar. Os ataques piratas. Malo será. Pois veña. Vale, que é o que máis queredes obter? Ou vou pasando o tempo mentras vos facedes estas perugrulladas. Non como pasa o tempo, chaval. Ainda nin comemos. eu non sei se haberá... Claro, que fomos falar con os exploradores, non. Fomos directamente a... Vostedes primeiro obter o mapa. Isto é o que ten. É algo fácil de obter, non fai falta... Entón habría que buscar cazadores ou alguén que se adentre máis, digamos, no camiño que vamos a ir nós. Non Pois vamos. o que emprega todo o mundo. Por suposto, pero onde atopas os exploradores en Salmars? Na Arboleda. Na Arboleda Marina, dixestes. Na Arboleda Marina. Polo Pois vamos tanto, a Arboleda. dirixidesvos á Arboleda os tres como grupo. Vale. Dame un segundiño. Tamén poderíamos ir ao cementerio e enterrarnos xa. Eso é unha boa opción. Meu Deus. Ben. Permitideme que vos describa. Paso a paso, despois de chegar a unha parte un pouco máis separada do que sería as casas, as vivendas e incluso dos camiños feitos de pedra, chegades á pequena árbore da mariña de Obanhai, o deus da naturaleza. Non é o deus, non está na escala dos deuses máis importantes do mundo de Greyhawk, pero sigue sendo un referente. Cando vos adentrades por eses camiños de terra feitos polo pé de outras persoas, podedes chegar ao que sería o núcleo, ao centro do mesmo, donde podedes ver 3 pedras.
con certos dibuxos, certos galimatías ou símbolos druídicos en elas. Agora mesmo non hai prácticamente ninguén, pero pouco tempo despois de que vos adentredes, aparecería diante vosa un pequeno mediano que baixaría dunha árbore. Vamos a corrixilo. Vou dicir que atoparíades un gorila que baixaría da árbore. Non ten por que ser un gorila. Tranquilo. E automáticamente non forces. Non se forces. transformaría nun mediano. E que sabes o máis gracioso? E que aos outros mans, antes de que se fixera esta partida, díxenlle que este man se transformaba nun gorila. E pódelo ver porque está grabado. Preguntiñe a un deles: en que se transforma o... que animal é o que ten a forma adoptado? E dixeron: un gorila. E hecho de enseñar. Pero eso pasou. Pois xa está. E dixías que non iba a haber un gorila. Cala a boca, eu non me esperaba que forades aquí a puto sitio de mierda. Merecemos un nivel por esto. Non subides un nivel. Ai. Vale, Mal de... atopades o mediano druida que se vos queda mirando e vos pregunta directamente que é o que precisen aquí, na nosa arboleda. Hola. Boto a capa para atrás. Son Blacalao Cabal. Non son destas terras. Quedes eche mirando? Vimos preguntar información. Sobre que? Que é o que precisan? Usted conoce esta terra? Levo ainda uns anos vivindo nela, sí. Saco yo o mapa. Mire. Vale, veo o camiño. A trayectoria. Aquí donde é o mellor sitio para emboscar, diría usted. Eu opino que por aquí nesta curva cerrada. A ver, realmente estes non son os meus coñecementos. Quizáis deberíamos de explicar ou preguntar a algún dos exploradores que pululan por estas zonas. Mais que nada. Pero, sí, estratégicamente vostede ten bastante sentido, non? Conoce algún explorador que poda chamar ahora? Sí. De momento, hai algúns de por aquí que suelen pasar nos seus tempos de tranquilidade. Vedes que aparece un arratoro. Unha rarra xigante, realmente. E que acompaña a este home, a este mediano, que se mete un pouco entre a maleza, entre o bosque. Tras uns minutos, ven de volta cunha persoa, vamos a decir un semielfo, de orellas longas, Miro pa Brocan. un arco curvo e uns roupaxes máis adecuados para camuflarse dentro que na espesura dos montes. Fainos un gesto moi exagerado, como si tirara máis da súa parte elfa que outra cousa, mais podes ver que a súa cara está con barba, algo que os elfos son lampiños de toda a vida, non teñen moita barba. Aquí o noso compañeiro Ferrin dixo que os meus coñecementos podían valer de algo para vostedes. Ai. Que necesitan? Vale. Temos este mapa. Se me pode prestar aquí unha visual. Que sigue mirando. Vamos a seguir esta ruta. Gostaríame saber por donde sería os mellores sitios para unha emboscada, para prepararnos. Eu opino que nesta zona. Co tempo de preparación calquera, realmente. Non temos tempo de preparación. No, bueno, no, non sei dijo canto que tempo levan. A quen lle fixera a emboscada nesa ruta. Poñamos que levan polo menos un par de días para prepararse. Pois son Desde que moitas trampas. averiguaran, claro. Pero saber que vai haber, moito mellor que non saber. Que é o que busca? Aparte do que me preguntou, o sea, de que están esperando un ataque? Dunha banda De que? de bandidos, supoño. De bandidos? Non
non sei a súa política. Non sei se son bandidos, se son rebeldes, se son mercenarios, se son... non sei. Un gremio de ladróns. A saber, non nos deron moita información. Dixeron, son os colmillos vermellos, ou algo así. Bueno, aí xe dixeches algo máis interesante para como se poida ubicar. Vale. Moi ben. Vale, co nome, coa información que lle facilitades a esta persoa, vaivos a comentar, vaivos a dicir que realmente os colmillos vermellos vai coincidir un pouco co que os habían comentado. É un clan de orcos, principalmente, que suele ser moi fiero, moi prima o honor e a ferocidade sobre outras cousas. Mais dende hai uns meses as cousas cambiaron. É como ataques moito máis organizados e planificados. Casualmente esta persoa caza por as zonas circundantes e últimamente podeche sinalar un dos puntos que ti casualmente dixeches, vamos a decir o do tope porque me fai máis risa, que notou presencia de criaturas non autóctonas do sitio, humanoides. Moi ben. Ben, que vos vai a dar esta información? Vantaxe nas tiradas de percepción cando sexa preciso. Porque vos xa tedes certo coñecemento sobre isto. Ahora ben, o cazador, por a información dada, exixivos un pequeno tributo. Ou pirados, simplemente. Necesitas. Uns cuantos... É un pequeno tributo. Sí, uns cuantos ouros chegarían. Esta información non a suele ter moita xente. Non é para min os cartos. É para darlle de comer aos meus cabalos. Deixame ver se vou mirar se me está dicindo verdade. A ver. Os cabalos, por uns cuantos euros, comen hasta uns anos, se te pode ser sendo moi exquisito, me la calamos. Aquí tives o man como se está aproveitando, Si que é certo que non hemos pedido nada a cambio, pero, joder, ao mellor está pedindo demais, Mira. Oxa noite. Tío do compañeiro. Vindes a esta taberna. E invito-vos a comer. E a beber. Que opinades? Non, divos Ferri, non. Eu prefiro manterme aquí. Ademais, eu non cobro estes servizos porque eu non teño nada que ver. Simplemente busquei a alguén que padecía ou tiña información. Vale. Eu voume manter na miña armoleda, co ben druida que son. Veste que o outro se queda aí un pouco chafao. Xa vexo. Veña. Non, xa vin a tua cara. Se queres que isto sea un mero trámite económico, aquí tes, e doulle 5 de ouro. Isto vai a dar para moita comida aos meus cabalos. Si, dará. Eu teño un, sei o que comen. Ala. Ves que se vai, contento, como un 8. Estes semiselfos, barbudos. Dijo ya Ferran. Se alguna vez volvemos a interactuar. Espera, Ferran é este man ou é o outro? Non, este man. O sea, non é o que vos contou a información, é outro... Vale, o druida. Dijo yo druida. Se volvemos por aquí non me traes ese. Así será. Os camiños da natureza o mandarán donde tiñan que ir, pero non yo encomendarei a vostedes. Bueno, Sintense libres de vir cando queiran. Esta zona non necesita de pago ningún para chegar. Moitas gracias. Teño boa tarde. Ves que se volve para as súas pedras. Un pequeno cincel empeza a facer máis símbolos nelas.
Xa tedes a información. Ben, pregúntovos agora que pasou xa unhas oriñas. Que facedes? Rácano e puto o semielfo, Miro pa Brocan. Estou mirando a ver se vai dicir algo. Eu teño que ir coller un machado que non teño, ahora que o penso. Vamos Non á tienda. teño arma. Colleras a tienda de Winston outro día. Ou che dixera que che puxera. No. Vale, ao mellor pasousenos entre falar con Winston e demais, que tamén pudera ser. Pero por simplemente non dar voltas, collémola, ponte unha máis e sácate as Moi ben, correspondentes. Porque non, a menos que queirades facer algunha escena ou ides con outros sentidos por detrás, non vamos a perder máis tempo. Eu, en principio, simplemente... Eso. Vale, rapaces, vou preguntar directamente para avanzar un pelín máis rápido. Facedes algo máis que vos interese na vila de Salmars? Hostia, 5 de euro. Un machado destes. Debe ser que saltar ao... No, vamos ir á taberna. Vale, entón no. Pois vamos para a taberna. Moi ben. Vamos a decir que pasaron unhas cuantas horas e es con tranquilidade, con calma, xa tedes os preparativos feitos. O carro está ben tardamos preparado. horas para ir hasta a taberna. Non, da igual. facedes máis cousas. Preparades o carro, deixadelo todo listo para mañán, coller, ir pa diante. Eu asumo que levades a vosa carreta e o voso cabalo. Levo. Bien. Entón, a fame xa vos empeza a chamar. E o meu descanso quizáis é preciso facelo na cabra de mimbre antes de partir a este laborioso traballo. Estades agora mesmo na cabra de mimbre. Aquí estamos. Tedes a Lancus que está preparando, non está ahora mesmo na barra, porque está axudando a repartir as comidas ás distintas persoas, e unha das mesas que está ali na distancia hai reunido uns cuantos ananos. Parece que están xogando aos dados. De novo, non podedes evitar apartar a mirada dun dos cuadros que representan a Quimbertos. Eses ollos xulganvos desde a distancia. Que ides facer? Blacalao, se mal non recordo, xa non contamos coa pensión completa, verdad? Completa de que non pidamos extravagancias. Quero dicir, temos que pagarnos. No. No. Comer e beber dentro do razonable. Sí. Eso senón que nos chegue a carta. A carta da morte. Que nos chegue un chisme, un affidavit tedes que pagar, eu chegolles ali, planto o chisme, eu traballo para este consejo. A mí páganse máis dietas. O transporte. Moi bien. Moi bien. Ti estás escoitando eso, Rowan. Aquí están che dicindo que podes comer e hasta que vos avisen nada. Sin excesos. É o que di o noso compañeiro. Xa non vale collernos a chisma de canela que veñen de su puta madre. Claro. Coller as exquisiteses ao mellor é pasarse de listos. Con calma. Pídete un estofado. Un estofado. Estamos o meu Goliath. Sei que Dios. hai. Lancus, que hai hoxe? Pois un pouco de todo. Sen pasarse, sin ningún tipo de cousa rara. Hai un pequeno cocido con carne, patacas e unhas cuantas verduras sacadas do mercado. Lévollo se queren agora, nun anaquiño. Moi ben. Unha comida quente que presta bastante ben antes de facer un moi bo traballo. Mentras estades sentados e non ides a decir nada, vais vos a chegar uns cuantos ananos, os que estaban á mesa. Principalmente van a mirar a Bracalabos e vamos a convidar a xogar aos dados, como fixerdes aquela vez. Van a admirar a vosa boa sorte á hora de xogar e van querer
que vos unades á mesa para ver quen é o que pode gañar máis. As apostas son grandes, din que comezan con 20 euros. 2 platinos, para facelo máis ibarita. Pintas teñen. Pois hai un deles que lles falta unha man e un ollo. Os outros parecen ou encargados de algunha sección da mina, por as roupas que teñen, ou directamente algún traballador que atopou algún mineral de máis ou algunha pedra preciosa que se mantuvo para el. Porque non lleves outras roupas que indican o contrario. Compañeros enanos, lamentablemente hoxe non podo, posto que mañán teño un gran traballo. Bueno, hombre, esto aquí solo son uns cuantos minutos para xogar. Véñanse, home, veñan os tres. Invitámoslo a cerveza, se fai falla. No. Por favor, désenos comer en paz. Rexeitado los enanos, va. Outro día será. E volvense á súa mesa mentre vos comedes tranquilos coas exquisiteses que vos trouxo Lancos. Ben, pregúntovoslo. Non facedes nada máis? Un vai a traballar na súa... Repasaremos un pouco o que hai que facer, Dale. supoño. Nos vamos a ir en viaxe. Vámonos a meter no carro. Eu... No deles. Ou imos no nos. Bueno, no teu. Vámonos a repartir. Ti eres o máis perceptivo, non Brock. De primeira, sí. Se eu teño 2. Percepción. Percepción ten máis 3. O meu amigo Rowan. Eu teño 2. Ti eres o máis perceptivo. Entonces, ti vas a ir no carro dos como se chama? Dos Prisioneros. Sí. Podes te poñer en riba, poñerte en modo francotirador e vixilar. Tá ben. Por certo, a capa que me descifrou meu primo está bastante ben. Enseño ya, se falo ya dela. Se paso, pois o poño aquí. Que se pase esta. Poder poñer no chat para que se vexa. Creo que nos pode ser útiles. Sí. Así non me ven tan fácilmente, podo caer por sorpresa. Moi ben. Despois, eu e Rowan iremos no meu carro, seguindo a... non sei, canto opina Rowan? 10 pés. A ver, eu deixaría un marxe simplemente por... Primeiro por ter visibilidade e segundo por poder maniobrar, inclusive dar a volta. Bueno, ti vas levar o carro, así que ti vas decidir. E pouco máis. Se iremos, estaremos atento nas zonas peligrosas. E pouco máis. Algo que teñamos que saber? Estilo... Unha vez alá, que... Non nos dixeron nada. Entregar, supoño que o... Sí, no, pero eu digo da Tiflin. É así, eso está en pé. Claro, dixo que quixera averiguar cousas sobre o Duque, non? O... Marek Fedrin. Esto fácilmente se... Eso se soluciona fácil. Vale, eu alá comento... Solo temos que eu alá defensarnos dun par de guardias. teño que reunirme con alguén. Teño que buscar un humano de tez oscura e teño que entregarlle unha cousa. Por qué? Porque é parte do encargo que me pide meu primo. Algo ilegal? A verdade non o sei.
díxome que non mirara que quería discreción. Entonces é moi que A probable ver, que sea legal. probablemente sí. A ver, se dedicou ao contrabando e tal, pero bueno. Teño un compartimento perfecto no meu carro. Eu comento porque non quero aquí crear discordia entre o grupo. Moi ben. Simplemente hai cousas que ao mellor non podo dicir, pero en principio é simplemente eso. Teño que reunirme ali con unha persona e entregarlle unha cousa. Vinde comigo. E vou nos levar hasta o carro. Supoño que está aparcado por aquí cerca. Correcto. Chegamos ao carro, abro vos a porta, entrade. A ver. Unha vez dentro, dou 2 golpes na parte de abaixo dun dos asientos e saca unha muesca e abres un queixón. Pódelo esconder aquí. Vale, pois mañán meto aí. Despois, bueno, ala xa mirarei como poder encontrar esta persona e miramos de facer o outro sería volver e xa temos 3 traballos listos. Hai algo máis ilegal que necesite ser escondido? Miro para Rowan. Eu creo que non. De momento. Rowan, que che parece isto que che din os teus compañeros? O sea, o que acaba de decir Brocken non parece moi legal, literalmente. Xa Bueno, acaba a ver, de eu tampouco non formo parte tampouco activamente da Guardia, nin represento a xustiza nin unha entidade do Estado. Outra cousa é que non estou moi a favor de facer cousas necesarias. Quer dicir que non matemos aos guardias para silencialos? Home, non estaría ben. Vale. Así temos que cambiar o plan. Xa mirarei. Deixademe falar a min. Quero dicir, non vexo a necesidade de matar a un guardia. De momento. Non debería facer falta. Igual que a carta esa que me levas, eu non sei nada. Vale. Pois vayamos. Acabar de comer. Brocken, e onde tes o saco este que tes que dar ao man? Entendo que agora metechelo ele. Se me quedou... No, ainda no. Levo dentro da miña mochila, sí. Vale. Bien. Teño aí, se me abres o inventario, teño aí. Despois mañá xa se garda aí. Perfecto. Pois, así como declaraches. Nada máis, non? Entendo que nada máis. Non, eu nada máis. Pois entonces, se está todo, podemos facer un fast forward. Tirar un descanso longo. Descanso longo. Descanso longo, Kike. Dale, puxemos aí bolsa do primo. Bueno, puxencho a ti. Xa, tiña aí. Entrega do primo, ver. Vale, puxencho outra a maiores. Borro esa, non te preocupes. Imagínate non ter preparado xa o objeto. No. Mal eso. E despois cando me dé a outra será entrega para o primo Berrick. Todo planeado. Vale. Se o negro non me di, este home tráeme droga. Eu, malditos seres humanos de tez escura. O meu libro de agravios. Vai decir O meu libro de agravios. Nunca te fíes dun moreno. Ai, que increíble, non o vou borrar da grabación. Ben. Está grabando. Descansades, cada un na súa propia habitación. Aseades vos, duchades vos, disfrutades da estancia deste sitio. Onde están os nosos 20 minutos por persona do seu soño? Do que soña esta noite? Non, nunca máis. Nunca máis. Meus soños. Non hai 20 minutos por sono de cada persoa. Un demo aparece se ríese de min. Un demo aparece sin abracalabos e ríse dele, pero pouco máis. Erguedes vos ao día seguinte, vamos a decir que xa son
ás 5 da mañá. Aquí a garda quere empezar cedo. Toque de Diana é ás 6 da mañá. Que vos dixeron, dentro de todas esas estipulacións que se marcaron no contrato para poder traballar temporalmente como garda, non? Por chamalo de alguma maneira. Pero realmente ahora mesmo sodes máis como mercenarios salvaguardando, pois bueno, unha mercadoría. Neste caso, os prisioneiros. Entón, erguedesvos, preparadesvos e dirixidesvos ao cuartel. Vamos a poñer isto no mapa, porque a mí gustame máis, polo menos. Mapa. Chegades ao cuartel, onde hai dos gardas que se vos presentan. Un é Lambón e outro é Melón. Son os dous nomes preferidos. Son dous alcumes que teñen que vos transmiten amistosamente para que haya certas confianzas e que o medo se vaia deste ambiente. Ai, sí, claro. Como medo. Quédame moito máis tranquilo. Tedes medo? Eu así, non me gusta a cara de Melón, trama algo. Melón, vamos a ir unha peligrosa misión suicida, donde somos claramente objetivos, e non estás preparado mentalmente para morrer. Non. Non, prefiro vivir. Prefiro ir a Teixeiro a vivir. É porque te prestaste voluntario, non? Porque necesito cartos. A miña muller ten que comer. Bueno. Ou morro ali, ou morro na casa. E se morres ali non lle pagan unha pensión a tua muller? Non está Sí, todo pero solucionado? prefiro vivir. E levar cartos. Claro, todos preferimos moitas cousas. Melón quídase mirando, dudando da existencia. Menos medo. Señor Blacalabos, por que discute con Lambo? Porque ten medo, mira aí. Vai temblar, vanlle disparar 3 virotes e vais a esconder. Lambón quídase mirando sen pestañear ao chan. Respirando moi profundamente. Mira, isto é o que vai pasar, vamos ir. A mitad do camiño vai ser fácil, porque non nos van a atacar polo mitad do camiño, porque estaríamos moi cerca de algún sitio. Pero despois, sacollos o mapa, mira, esta é a curva peligrosa, esta empinada Curva tamén. peligrosa. A curva da morte. A curva peligrosa. Aquí, aquí podenos atacar moi facilmente e aquí tamén. O ir so carro, porque tal como está más... Sí, no. A ver, supoño que non vamos a ir a 80 por hora, sabes? Hai unha Bueno, señalización aí saberás, de Lambón. reducir a velocidade. Seguro Porque que é un hai, punto negro. mirade, por aquí seguro que poñen... A falta de impostos, ahora vais a notar, vais a notar quen pagou os impostos e Aquí- quen non, esas curvas. Aquí hai un radar. Así que vamos a parar. Vamos a baixar aí para a curva perigosa. Sí. Vale, moi ben. E aí seguramente nos ataquen. Así que estade Vale, por atentos. Dios. Ides levar... Vos tranquilos. Ides a levar a Brocan na azotea do carro. Hotel. Enriba dos... Que iso ten rillillas, Que se che dicindo Melón. Pero teñen armas. Non, pero o que sei, ao mellor Pois que así poñamos unha mirando. lona por É enriba, moi un violento par que de se che queden tablas. mirando aos pés. Diche Melón. Eu non teño esos fetiches, meu non. Non. Eu non vou por eses camiños, Pero a Pois mí é o único incomoda. Ese é o camiño que hai. dixestes eso, A mí incomoda. Non creo que el Lambón dixera nada dos pés. Lamón non dixo Pero nada para desde que dixeches eso. Está mirando para o chan. Planteándose moitas cousas. Xa perdemos aún. Choco así os dedos. Veña, ei, atendedemos dos. A ver, Quédase che mirando. mirade. Deixadme ver o carro, como é? Literalmente ves que é a carreta con 4 rodas, tedes un cabalo de tiro, vale? Para Sí. que leven as cousas. En riba da carreta hai É un jaula. unha jaula, vale, donde alberga aos 6 prisioneiros. Todos estes vístelos. O primeiro, Teñen algo. moi magullado, o primeiro terrorista que atopachedes aquí. Os outros 3 son Sambalet e os outros 2 melóns. Vale. Que me vou ter que tranquear toda a viaxe a Sambolet falando. Podedes amordazar a ese? Non quero escoitar. Dios! E logo ides ver o Amordazades. arco. E o arco
está desprovisto do que era a maior parte da súa equipación, pero sí que ten unhas peles de lobo, ten a cabeza do lobo a modo de gorro. Lobo branco. Non di nada. Mantense apartado nunha esquina e os outros prisioneiros non se lle acercan. Ah, e como non, como olvidarnos de Matías. Brocan, a ti sonache. Este é o man que roubou a Tania. Ese é o man que intentou roubarvos. É Lora, ou como se chama? É Lara. É Lara. Ves que lle falta un dedo? Cortaron. Bueno, hecho que hai. Vaiche chamar cabrón. Anano cabrón. ¿Quién están aquí? O sea, ¿qué guardias están? ¿Solo están estos dos? Solo están esos dos. ¿Registraste de esos orificios de todos los bandidos? Quedes eche mirando. Vayan a haber jardado unha ganzúa ou algo entre as malgas. Era algo me di a mí o dos pés. Que me incomoda que me miren aos pés. Dicho señor. Que nadie está falando de pés, por favor. Non, pero ti estás dicindo de... Interrumpo vos, Nambón. Todo foi ben revisado antes de que subiran. Vale. Pois mira, isto que vamos facer. Lambón, ti que pareces o con máis cabeza. Vaime ir ali unha tienda e cómprame unha manta que cubra toda a jaula. Sí, sí. Ves que non fai falta que non tarda moito no propio cuartel han de ter algún tinglao similar. E vedes unha sábana super longa dun color carmesí. Vale. Esto vamos a poñer en riba, para que así non sepan quen vai neste chisme. Así non nos poden atacar desde máis lesos. Vanse ter que asegurar que este é o carro que leva os prisioneiros. Porque poden ser que non levemos prisioneiros e en realidad levar 6 guardas armados preparados para a pelexa e o combate. Pero esta xente non se lle ocorreu esta emboscada. Miro pa Melón. Melón mireche. E sigo, vale. Era... Sigo ofender. Salud. Escoitades a Sambalet queixándose dentro do interior. Porque se eu supera que nos van emboscar, preparei unha contraemboscada. Pero bueno, non son eu quen dirige este pueblo, nin a guardia. Ni siquiera preparan unha especie de... Sabes, de chivo expiatorio ou algo de... Un decoy, como se di na miña terra. Un cebo. Un cebo. Pero señor, se Eliander dixo que isto iba a ser a mellor maneira, pois... Que podemos facer? Díchemelo. Eliander tamén pensa que matar a todos os prisioneiros é o mellor que pode ser para o pueblo. E non o é. Non. Non. Mira ali a aquel. E señalo a Matías. Pa que vai a Teixeiro? Se roubou un par de ouros ou algo. Ese fixo algo máis, Ese fixo algo máis. Intentou ir roubar uns cuantos, Algo máis. Coño, pero... Ves como señala así acusadamente. Eu non teño que estar aquí, ves agarrado aí con... Este enano cabrón, viu-me aquí. Moi ben. Tranquilo, vou poñer palabra por ti. Fajo así ca cabeza de no. Claro, porque como están tapados. Sí. Ora, necesito que collades unha tabla ou unha plancha de ferro e a poñades en riba da jaula. Menos mal. Para que este cómodo non lle claven os barrotes nas pernas de... Así é. Así que eso che toque ti buscalo. Ves que empezan a preparar aí todo o tinglao. Vai pasando o tempo. Tras 20 minutos tedes unha improvisación dunha plataforma superior en riba da xaula. Súbete, Brocan, vas a ir cómodo aí. Necesitas un cojín ou algo. Eu vou de maravilla. Moi ben. Bueno, veña, todo o mundo subido a carro. Vámonos desta ciudad. Pero un momento, este non é o carro. Non. Bueno.
Eu vou no de adiante. Si, te vas no de adiante. Nos É vamos a horrible. seguirvos a unha distancia segura. Algunha señal? Queres establecer algunha señal? Un grito ou algo, eu supoño que chega. Cando escoitemos a Melón ou... Bueno, non, porque se lle mete un virotazo no cuello nada máis chegar, o mellor non grita. ¡Joder! Pero... Melón, no. Vale. Vos Si eres bo. gritade ou... Facede algo. Gritaremos por Avisado. Timbert. Non ten moito sentido de gritar, quizás me era mellor Unha señal. unha seña que non faga ruido, un xerzo coa man. Vale, pois... Vaya. Que quen se dea conta que levante a man. Así. Moi ben. E ves que che fai o gesto aí de levantar unha man. Non, tan inclinada no, que pareces de ideologías que non están moi ben vistas. ¡Ah! Sí. Ese ángulo. Como quen vai en bici. Señalas así ca man. De... Vou pasar, sabes? Sí. Unha bici un aparato. O mellor non chegou a estas terras tan... Que diaños é desarrollados. unha bici? Eu que te sei falar. Raúl, que carallo é unha bici? Levanta o brazo. Esa está, así. Rogo, Non non se sabes quixeres escribir. facer unha especie de T, pero cun solo brazo. Esa está. Vale, pois vai che dicir... Moi ben. Ese vai ser o xesto. A ti dun brazo. Pois veña, vayamos, poñámonos en camiño. Moi ben. Para chorar, para chorar. Vale. Seguindo un pouco a escena que habíamos comentado antes, van pasar as horas. Saídes a través das portas da vila de Salmarsh. Abrenvos o portón con esas cadeas hasta que cae e vos deixan pasar ao exterior. Ides coller estes camiños alternos, isvos alonxar deses terreos labregados e ides metervos, pois, un camiño de terra moi pouco frecuentado. Estou de notar xa non só polas ervas e o propio camiño de terra, senón por os tumbos que dá as propias xaulas e o carro no que ides. En ningún momento tedes un contacto visual cos prisioneiros, grazas á tea que puxechedes naquela xaula, mais si que ides escoitar constantemente ao Sambalet queixarse. É como nun momento danlle as galas de falar hasta que se cansa e logo volve a recordar e volve a repetir a ciclo. Vades escoitar as súas queixas sobre que sodes uns cabróns, que habíades chegado a un acordo, anos de matar a Lir, e idesvos arrepentir, entre outras das súas perlas, acompañadas de insultos e outros agravios hacia as vosas persoas. Os gardas Vale. van a estar tamén cansados de escoitalo, porque o viaxe son unhas 5 horas. Sí, ibas a decir algo, Martín? E ir a Brogan. Brogan. Tens que estar un pouco. No. Cuéntalo na tua mente. Brogan. Ah, vale. Brogan. Cuéntas. Sei falar isto, o sea, sei que teño que pensar para responder, cheo. Non sei. Sábalo. Brogan, Como escoitas. te decidas, Brocan? Vale, veña, sí, veña. Dígame. Quen é? Fes algo. Non, Esto de momento non. Espera, vou tirar unha... Tiro, non, que ou non vexo nada. Tira. Veña, va. Percepción. Non, de momento Non ves nada que te chame a túa atención. non vexo nada raro. Nada que te chame a túa atención, nada extraño. O que non. Moi ben. Vale. Vamos a decir que neste primeiro tercio do viaxe ides, o mellor dito, si que vas a ver na distancia
vas a advertir aos gardas que tes nas cercanías, que te están levando o teu puto carro, o Brocken, e outro. Como o camiño se para. Alguén, algo ou a propia natureza puxo unhas cuantas árbores no medio deste camiño xa ruinoso. Hai árboles tumbados. Sí. Tirados. Parece como se houbera sucedido algo. Se rapidamente empezas a inspeccionar o terreo, que che vou a exixir unha tirada en naturaleza. Sí, pero antes quero facer as señas para que os atrás estén atentos. Sí. Levanto o brazo. E ves automáticamente, pregunto. Sí. La calabos. Sí, fijaime. Vale, quen está levando os cabalos dos guardias? Melón ou... Vamos a decir que está levando Melón. Xa me jodiría, chaval, o peor dos dous. Eu creo que non, eu creo que... Van rotando. Entón creo que outro é peor, Eu creo que outro é peor. Eu penso que Lambón no momento de medo vai irse a vir arriba, vai dicir, non, eu non vou morrer aquí. Vai vir unha súbida. Eu penso que Lambón é o noso man. Vale, vou tirar unha visual antes de nada. Non hai ningún signo que che dé a entender que isto pudera haber feito alguén, vale? Desde logo parece como se as árbores estuveran arrincadas do chan. É raro, non tachedes ninguna tormenta e non estades o suficientemente lonxe como para que puiderades notar no vento como, bueno, houbera tal treboada que pudera arrincar un árbol do puto chan e poñelo xusto no medio e medio. Podese rodear ou pasar polo lado? O carro, por este camiño, sí. Moi complicado. Sí. Aquí des a ter que facer algún labor de forza ou a piquetear a madeira. Cousa que non é unha opción, porque o ides botar moito tempo se tedes que talar. Traballo de forza, me dá a mí. Espera, déxeme a ver se teño algún feitizo. Me parece a mí que no. Vale. Eu non teño ningún un feitizo para eso. Vale, compañeros que van na parte de atrás, levando o carro de Blacalabos e o propio Blacalabos. Podes ver como a carreta de diante leva durante un tempo parada. Brocken está pensando e asexando por se pode ver algo extraño, pero nada, simplemente vedes que parou. Empezo a tirar percepcións, intento ver, a ver se vexo claramente. Podedes tirar todos os que queirades percepción. Digo, porque xa me escama moito isto. Creo que vamos a ter como ver o árbol, xa está. Velo, Lambón. Como ve o árbol? Vale, vedes que os gardas baixan no momento en que empezades a mirar, paran a carreta, escoitados os queixos de Sámbale desde o interior. Que xa chegamos! Tan rápido, imposible! Digo que xa vos perdeste, descarado! Ineptos! Destapo un pouco. Miro al Sámbalet. Hola. Escupe ao Chan. Escupe un dos seus compañeiros. Porque quería escupir ao Chan, non a él. Un modo de respecto. Escupe ao orco. No, eu miro para Sámbalet. O meu Sámbalet cagou, Sámbalet. Amigo meu. Ti non ves que isto todo parte do plan? Sí, los cojones. Tírame aí unha persuasión porque este man... Espera, déxame... Vale, pero antes déxame explicarlo. Vale. Non vai ser unha percepción, o sea, non vai ser unha persuasión, vai ser un deception. Vale, eso, un ganar con... Non sei se tirar con desventaxe porque realmente é hostil hacia ti, está intentando enganar. Sí, diría que sí, porque é un tal. Pero sigue falando. Eso poño dificultad. É parte do plan. Van a intentar liberar a ese señor de aí, ese orco. Nos temos un protocolo no que se os
non temos que entregarvos a vos. Vos podedes morrer. Se se mezclan os vosos cadáveres queimados cos dos bandidos que consigamos defender, quen diría que Sambalet morreu ou non? Isto é parte do plan. Así que mantente calado para non chafala. Vale? Xa che dixen que confiaras en min. Ahora tira. Pobre Sambalet. Con desventaja ou normal? Con desventaxa. O man non cree en ti. Como era? Control, Control. Con control de... Ui, cagué. Merda. Bueno, un 10. Que me tire sin saber, se quer. Vou tirar. Arre, hostia, que si que vou fazer. Inimigos. Aquí está o meu querido Sambalet. Inside. Wisdom. Merda. Espera. No, Un 11. ganaste. No, ganou eu. Anoche. No, sacaste un 10, vale, eu estaba mirando Correcto. o de arriba. Espera. Ai, Son zio humano. carallo. Espera. Que ibas a dizer, José? Que? Que ibas a dizer? No, eu estaba mirando o 12 que saquín eu. Bueno, o dijo Rowan. Porque eu son humano. E son humano. Teño unha inspiración. Tira inspiración, tira inspiración para esta mierda. Sí, si pensabas que eu iba a gastar para calquera outra cousa. Chupala. Moi bien, no gastaste esa puta inspiración. Sambalet quedase dubitativo por un momento. E se hai a oportunidade, vale, esta inspiración vou facer que vala. Se hai a oportunidade, Sambalet axúdavos. Ben feito. Non cos feitizos, pero vamos a facer que esa inspiración valera de algo, porque Dios, Vale. solo ti e eu sabemos como de castrosa foi o que acabas de facer por o recurso que acabas de gastar. Ben, Vale, obviamente, bueno, non ten o seu libro de feitizos, un mago sen o seu libro de feitizos é unha caca, pero pode vos axudar cos seus puños, coa súa calvicie e co seu mal temos xenio. cantrips. Cantrips non son Ten libros de feitizos, Martín. Os libros, sí, claro. Cálate a puta boca. Da igual, era para que se calara. Jastín a inspiración para que se calara, simplemente. Ben, pois agora vai vos Paló, axudar. parrol. Bueno, ves que vai calar a Veña. puta boca no todo o camiño Se me e se dá a oportunidade de vos axudar. Vale, agora tedes un problema máis inmediato. Hai un puto árbore grandísimo ou tres medianos e averajes tirados aí que non vos impiden, mellor dito, pasar e facer o camiño. Que ides a mantervos aí? Non vos ides Como quedar aí. de frondosa é a zona? Moita. Isto prácticamente é un terreno salvaxe que moi poucas veces se pasa o camiño por aquí. Isto é un camiño alternativo que se deixou de usar hai moito tempo. Non hai máis. Canto de fuego hai? Digo, se se prende o meu árbol. Vas queimar o bosque. Outra vez. Pois no, pero a empezar. Pois tranquilamente, se empezades a queimar o árbore, ainda vai a tardar un cacho. Daño de Thunder, que doi máis. Joder. Vale, chavales, vedes como Black Calabos empeza aí cos country. Pim, pam, pum, pa, pumba. A dar golpetóns. Vas botar un tempo aquí, se o que queredes facer é destruílo. O que quero facer é que sea máis arrastable. Claro, a pregunta non é viable isto empurralo ou cortalo ou algo. O voso compañeiro, Black Calabos, ve que o máis sinxelo é non sei se disparas ao terreo, á propia árbore. Contas un pouco que é o que faz, vale? Porque non O sea, non podemos rodealo. O sea, no, eu que é que ese é o intento problema, co é que- carro. Moi complicado. é que os troncos non estean atados ca raíces ou co que sea, que sean Vale, máis arrastables, que sean máis fáciles de mover. ben, eso sí. Xa sea empujándos ou o que sea. Vale, o voso compañeiro Black Calabos acaba de facer que a dificultade baixe un 2. Vale. Polo tanto, o que acaba de facer estaba enfocado donde el me dixera, o que acaba de describir en distintas zonas, para que ahora empurrarlo sea máis sinxelo. Ben, quen é o que vai a utilizar a forza e ser axudado polos gardas? O manda Podo forza. ir eu. Adiante.
Vale, que tira forza directamente. Eu vigilo lo. Atletismo. Atletismo. No, top. Aquí, Athletics. Eu vigilo. Ui. Non Creo que vai sodes ser moi capaz tirar unha habilidade. de movelo. Bueno, é verdad, perdón. Dixemos ventaxe. Tira outra vez, porfa. Porque 3 máis o que tes non che dá. Tampouco. Eso xa é outra cousa. Mira, efectivamente, grazas ás facilidades que puxo e propuxo e fixo, materializou o noso compañeiro Blacalabos, ti e os gardas sodes capaces de apartar as árbores ao lado do camiño. Agora podedes continuar. De feito, ibache putear, porque como chegaras a fallar por máis de 5, ibache meter un exhaust como unha puta casa do esforzo que ibas a meter. Un chapó. Iba a ir aí. Iba a conseguir, pero cun exhaust. Teño isto. Sí, 8 horas aí serrando a madeira. A menos que dixeras... É unha posibilidade. Sí. Moi ben. Apartado isto do camiño, perdeste de xa, bueno, vamos a decir así. Moi buen trabajo, chicos. Vedes que tanto Melón como Lambón están a suar. Menos mal que a paja é boa, Menos mal que a paja é boa. Paja sempre boa. Subimos outra vez ao carro. E pa diante. Seguimos o traxecto do camiño. Vale. Adiante. Unha cousa curiosa, vale, tanto Blacalabos como Brocan, perdón, como Rowan podedes tirar natureza. Eu tamén. Sí. Porque estuvestedes aí mirando tantos troncos como se arrincaron e demais. Correu. Rowan ti tamén, bonito. Vale. Eu non. Natureza. Ti xa o fixeches antes. Eu, o que? Non tiraches antes natureza? Non tirei natureza. Pois pedincho, tira aí lá. Hai que deixar a Rowan. No, pero digo antes, cando estabas ti falando do carro dende arriba. Non, vale. Vale, genial. Casamos todos. Non hai nada destacable que poda comentarse sobre os árbores e demais. Perfecto. Seguimos no camiño. Os árboles parecen desta zona? Sí. Vale, entonces son nada. Pa diante. Madre. Vale. O primeiro tramo superado, chegaríamos ao segundo. Un pouco antes de que chegáramos ao último. Pico. No. El pico. Blacalabos vai... Dijo Blacalabos. Blacalabos eres ti. Brocan. Vai Sambalet calado. Non dixo nada. Vai, está calado o Sambalet. Sí. Desde Ollo, que Blacalabos lle dixo algo, non dixo nin pu. Vou dicir, sí, desde o dos árboles non o oín falar. Volveu a crearse que o vamos a axudar. É un pailaroco. Un pailaroco. Era eso só. Para informarte. Supoño que despois de nese día terá que aforrarse a algún tipo de fe. Bueno, ojalá que descubra, sabes, despois acabamos isto, metémolo en Teixeiro e cando esteamos infiltrados en Teixeiro por alguna cousa e volva a mentir, eso volvo a creer. Faría moito máis gracia. Dios, que me pegaron. Estou man esperando a forca. No, estou esperando plan. Vai ser Vamos a ver ali o malo final da campaña. entre os demais mentras che levan para forcar, pero nese momento é cando vamos a actuar. O man vai ir contento para a puta orca. Mentras te este poñendo a soga ao pescozo. Aí esa é a señal. Esa é a señal. Rowan, ti non o sabes, pero os tus compañeros están tendo esta conversa mental mentras ti estás ollo visor por todos os lados. Como se ti foras Brocan. Ti estás atento por si pudera vir calquera cousa. Ao fin e ao cabo, este traballo ten eses cartos pola perigosidade que implica. Mais xa non iso, quero dicir, acabamos de atopar un obstáculo no camiño que non debería estar. Correcto. Pero bueno, ás veces unha árbore bella pode caer, pode quedarse vagando. Bueno, pero non é a situación
a situación propicia para confiarse. Eso é certo, eso é moi certo. Agora ben. Non sei se están analizándonos ahora mesmo, todavía non nos saltaron, pero é unha miña intuición é que isto foi unha proba para ver cantos somos, para ver como reaccionamos. Por O sea, eso vou reaccionamos intentar pensar, sabes, que as persoas que nos queren as criaturas que nos queren emboscar son relativamente inteligentes. Vale. Por eso. De repente, os mans que están levando os carros, os que están tirando dos cabalos, idesme facer, bueno, que un é un NPC, vai por ti, Rowan, o Animal Handling. Tírame un Animal Handling. Manexo de animais. Pídocho na tirada ou bichelo? Que ben. É Rowan. Non, porque non me di nada. Vale, digo por si o lle dabas ti ou cho pedía eu. Vale, dá un momento que cho pido. Animal Handling. O sea, non che entendí, refiereseme a toco eu ou... Mierda, que non estou no mapa onde aparecen os... Sí, espera, tiro. Sí, dai directamente. Claro, se non... Mas eu teño bastante... Non me sale outro. Espera, Animal Handling eu non teño... Ben tirada, moi boa. Teño proficiencia con isto, non? Sí. Vale. Que vai a suceder? Vale, Brocan, ti desde arriba non vas a ver nada, vale? Non vas a notar nada que vos chama a atención. Pero os cabalos de repente empezan a relinchar, a botarse para atrás como temerosos do que pode ou estar por vivir. Empezan así os cabalos, o cabalo de Melón desbócase, empezase a revolver, vedes incluso como a xaula se empeza a revolver de todo. Joder, o cabalo, incluso a forza que fai, paf, é capaz de salir escopeteado para a maleza. Sin embargo, ti, Rowan, ti cos túas mañas, con mellor as túas habilidades, bueno, da túa antiga vida, és capaz de facer co animal, aínda nese desboque, non? Controla lo suficiente, colle las correas, adecúalo. Eres capaz de... Sardinilla. Sardinilla. Parece que esas palabras son máxicas porque funcionan. O cabalo tranquilízase. Mais o outro, a menos que me diga Brocan, pégolle un tiro á perna para que... No, por Dios. No, obviamente. Eso non, eso non. Xa xa, pero a menos que alguén me diga agora, lánzolle un feitizo que non se move... Non, o cabalo pérdese no medio do monte. Parece como atemorizado por algo que vos non detectáchedes. Romperos as cordas que permitían a carreta. O meu? No, o de diante. O teu tes o teu sirviente que fai un excelentísimo traballo para calmar a besta que tedes aquí. Sardinilla. Bautizou, xa vou poñer aquí. Non está bautizado Sardinilla, non se chama Sardinilla. Estamos en Sleipnir. O mellor é un nombre que non lle suele acordar moito a Rowan e cada un chama dunha maneira. Eu cando di eso digo yo en baixo, tranquilo, Sardinilla. Moi ben. Hai un problema. O carro de diante non se move sen cabalo. Melón pídevos desculpas. Non sei que é o que lle pasou, pero... Pero o cabalo non podemos seguir detrás dele. Sí, pero eu non corro tanto. Dixe Melón. Divos a todos. Hai que seguilo, que a jefa haga algo. Que alguén haga algo. Di Melón. Melón, non perdeste ti o cabalo? Bueno, pois vou eu. Bota a correr. Ves que se pasan a correr detrás do cabalo. Vai el solo? É a pregunta que vos teño. A ver, que eu acompaño, por Dios. A ver, eu vou botar unha visual. Como vale, o cabalo? Non sabedes, meteuse no medio do monte. Eu, para escenificárvolo un pouco, o camiño que tedes está atestado de pedras e apenas é transitable pola carreta. Por outro lado, é árbores,
pedras grandes, rochas, pouco transitable. De feito, cando o cabalo salta para fora deste camiño, ten que pegar un tremendo chimpo. E culón, me cago na puta. E Melón, literalmente, ten que poñer a mano no... Sí. Ese é un dos seus atributos. Pero... Sí. Podes ver que o pandeiro pésalle e coa armadura non é tan rápido, aínda indo á máxima velocidade que pode. Empezas a meter entre a frondosidade, entre o bosque, o monte. E perdido o que está o segundo. Vai tras el, home. Non sei se é a mellor idea. Vai tras el, que van a matar antes de... Se vai ir, claro, se vai ir a meterse no monte, esperamos. A ver, baixo ali. Baixo con ele. Vale, ides os dous, e tú do outro xeito, non? Ou deixeslle primeiro ir esperados un pouco e logo vas ti? Non, vou con el. Moi ben. Vale. Os dous surcades as silvas, as pedras que non vos axudan a camiñar. Isto parece terreo difícil por a frondosidade das ervas e o salvaxismo dos montes. O cabalo, de alguma maneira, parece chegar ou haber dado a un pequeno claro, un sitio onde non está atestado de outras árbores, donde o sol dá un pouco máis, parece que lle dá a caloriña, parece un pouco máis tranquileiro. Nada raro. Non está mal ferido. Simplemente é chegarse. Pero o cabalo? Sí, é o mesmo cabalo. Anda chedes ao mellor uns 5 minutiños por este terreo difícil. Vale, e non vemos nada. Tírame percepción, pero a que tiraches antes, contín a que tiraches antes, tírame outra vez. Claro, pero a de antes foi desde encima do carro. Por eso, tírame. Eso. De novo, non hai nada que che chame a atención. O cabalo parece que está ali un pouco máis tranquilizado por non estar no mesmo camiño que estaba seguindo. Que faz? Melón quedaseche mirando durante uns instantes. A ver, o cabalo non debía haber moito problema. Deberían acercámonos a él e que nos siga, non sei. Ti... Non sei, intentaste subirte a él ou ti distraelo para que eu me suba e o controle. A Guardia da Cidade danlle subvencións por ter esta xente ou... Mira, vamos facer unha cousa. Como de a vista estamos? Vale. Como? Como a vista estamos, Kike? Do cabalo? O cabalo non nos ve. No, de... Deles! Estamos nun camiño aberto... No, olvídate, Olvídate, no momento en que atravesachedes uns arbustos, desapareceches. No, pero eu non me refiro deles. Me refiro, estamos indo por un camiño a través de silvas e todo esta merda. Sí, non é camiño, estás metendo entre todo a... No, por eso. Vale, mira, a ver, Melón, vamos facer unha cousa. E vai, vas ir buscar o cabalo tranquilamente, vas a intentar calmalo, das súas caricias e tal, e eu cubroche. Cubrirme? E veste para aquí, si, cubroche polo que poida pasar, se aparece algo, pois meti un tiro. Como vai eso? Así. Te vai buscar o cabalo. Voume poñer por aquí para cubrir. Joder, ves que o home está asustado que dixe cubre, pero... Mano, será que algo aquí, non? Vai eso. Home, non, a ver, pode haber animales ou así, o mellor hai un lobo ou calquera cousa. Vale. Canto alcance ten o mensaje telepático? Unha milla. Joder. Vale, non, pois... Non o tens que ver, non. Simplemente con que fixaches o vínculo previamente con el, che vale. Deixa o canal aberto. Deixa o canal aberto, díjolle que de momento o cabalo parece que está tranquilo e vai ir en Melón a por el. E eu vou a cubrilo. Vou tirar unha xixila. Quero tirar unha xixila. Melón ten a boa sorte de acercarse ao cabalo sen que este se alcorice demais. Pero que antes de eso eu quero facer un eso, para prepararme en caso de... Tira sigilo. Vale. Pero como vou preguntar aí a ese home. Me levanto, me vou hasta Lambón.
Era con shift. Tan bon. E con alt para facelo con ventaxe. Vale. Estás No. invisible, vale. Recordemos Vale. que aquí para estar en hide, nas novas regras, con 15 estás como se fores invisible, o sea que moi ben. Pero por que hostia me tirou? A ver, espera. Tirouche Déxame volver a dous. tirar. No, é que Tirouche esta dous vez ahora, maiores. pinchei o normal, pero é como se o alt. A ver, Tes o espera, equipo déxame volver a tirar. ben preposto, porque ao mellor che está facendo... Sí. No, pero ao mellor foi que quedou a tecla aí pillada. Díseme dar outra Vale, vez. proba outra vez en medo. Continúa, Blacalabos. Querías dicirlle Ah, Lambón? A vos damos subvencións. Ahora, vale. Como subvencións? O sea, pagan Vale. vos O 15. por ter a xente como a Melón dentro da guardia. Es que se queda rindo. Que rindo. Eso que sí, moi ben, voume Que por na atrás. época era ben que non había nada disto. Eu non lle vou enganar, pero aquí a xente precisa comer e cando fai falta gardas, nós estamos acostumados a pasear dun lado para outro e que non hai moitos conflictos. Non sei se escoitou as historias de que o rei puxo a moitos gardas aquí en Salmas e demais, pero eu non veño da capital, E Melón tampouco. Non me parece desde logo. Moi ben, siga atento. Brocan con Pero non lle diga eso el diante, Non, Que os home, pais home, foran non lle primos, non... Joder. Xa Joder. sabía, pero bueno. Brocan, os pais de Melón son primos. Que? Chejo ao lado de Rogan, os pais de Melón son primos. Que sorpresa. Bueno, a ver, continúa co do cabalo se queres. Eu estou Vale. posto xa. Ves que o cabalo, pues bueno, parece que permite acercarse Melón. Bueno, permite que Melón se lle acerque. Vale, e agora quero que tires de novo unha percepción. Perchechón. Ben. Vale, vouche facer unha pregunta para que ti me digas. Cal é a criatura o suficientemente grande como para coller ao cabalo e sair voando con el? Pode ser un grifo, Váleme ben. pode Bien. ser un dragón. Daste conta de que na distancia un grifo puxo os ollos no cabalo que tedes diante. Un grifo moi famento, ademais. Tes a oportunidade de pegarlle un tiro, polo menos Sí, para porque que... estaba preparado para eso. Bien. Tes vantaxe para pegar. Vale, estás invisible, podes lle dar. Mas conta máis como unha prova que con outra cousa. Sen ningún problema, efectivamente. Parece que advirtes que pode chegar un peligro sobre o cabalo e que vos impida continuar o viaxe dunha maneira máis fácil. Pegas de un tiro e podes ver o terror na cara de Melón. Porque ele está pegado ahora a cabalo, está dando esas caricias, está o tranquilizando, está dicindo, veña, vamos aló, vai tranquilo, chegamos ahora, vas a ter moito eno, esas cousas que se lle din aos animales para tranquilizalos, non? E de repente podes ver como na zoa hai unha sombra dunhas grandes alas que estaba a punto de coller ao cabalo e a Melón. Mais o teu tiro axudou que se desviara o suficiente como para que non chegara. Gentavis. Ben, cando sucede Hai isto, grifos no arco. cando sucede isto, o cabalo relincha con tanta forza que incluso os teus compañeiros poden o escoitar. E Melón, por puro instinto, agárrase ao cabalo, posto que non o vai volver a deixar, xa que, bueno, había desdito que el tiña que ir collelo, e o cabalo vai a correr para a túa dirección, é dicir, para o mesmo camiño por onde viñerades. Que faz? A ver, eu intento non estar na trayectoria, móvome e aviso por telepatía ao sala. Dixo que un grifo veu a atacar o cabalo. E me preparo para lanzar outro ataque. Vale.
Podes ver que o grifo empeza a sobrevoar como se fora un buitre que ainda ten fame e intenta buscar coa mirada mais non é capaz de verche. E o cabalo meteuse fora Ten deste desventaja claro. tamén. Ai, verdad, ten razón. Desventaja. Vale, sí, non Pero creo bueno, que vaya a deja, no, sacar menos que un Claro. 5. Igualmente dá un momentiño. Desvantaxe. O que digo, non vai a sacar menos. Vale. Efectivamente, daste conta que a ti non che ve. E agora o cabalo está protegido por as frondosas follas dos árbores. Queda durante uns momentos sobrevoando a zona e vaise, triste e famélico, para o sitio de onde viu. Podes Increíble. volver con eles. Parece Vale, que o volvemos. cabalo volveu ao sitio onde tiña que estar. E Melón con el, enriba del. Cando o cabalo aparece diante vosa, compañeiros, podedes ver un Melón con as roupas algo destabilladas, non? Dice, xo teño, trouxeno pa aquí, fun capaz. É o mellor de todos. Moi ben. Rapidamente Lambón prepárase para preparar unhas novas cordas, atalas ao cabalo. Señor Blacalabo, se non che importa, vou ir a amarrar ese cabalo. Vai. Mellor. Rowan Deixo asegúrase da tarefa, pois non confía dos gardas. E ti cando volves, Brocan, podes ver como o teu compañeiro está dándolle ordes e instruccións para que se aparten aos gardas e deixarlle facer a él. Ele é máis competente nestes choios. Agora, por que o dixeches? Por que o dixeches, Rowan? Porque iban a facer ben, pero agora para ver se o faz ti mal. Non pasa nada. Tírame xogo de mans. Xogo de mans, creo que non, Xogo de mans, debía de ser para facer uns bons nudos. Vale, non me No, preocupa. destreza, en total. Sería. Destreza, Non me sí, preocupa. sí, outra opción. Ois, fixeches un decente amarre, algo que poderían facer, algo mellor que o que poderían facer eles. Estás confiado no teu traballo. Moi ben feito. Perfecto. Non, sen bonificación, oye. Pas así, pom, tiras probas. Vai ben, sen ningún problema. Un amarre concienzudo. Moi ben. Poñedevos en marcha outra vez. Antes de eso, levanto un pouco a chisma para ver a todos os mans. Pregunto, estamos todos ben? Ves que o outro man está cansado, suando, e ves que bota man a unha das súas racións que tiña reservadas para despois, a súa petaca de agua que ole a xinebra. Eso dijo todos ben os prisioneiros, non os guardas. Supoño que sí, levanta a corda. Tea, perdón. Levanto a manta. Pregúntollelo, estamos todos ben? Ves que asinten. Matías di, sí, preferiría estar fora. Claro, todos. E o arco non di nada. Podes ver como ten os ollos pechados. Parece como se estuvera en trance. Vale. Ni Orco siquiera parece fálolle- respirar. Fálolle mentalmente, dixolle, man, hola. A quen? Mentre, ao orco. Ok. Mentres Poden me vou indo recitar o pa- teu mensaxe. A ver, poden non falarme. Pero van a escoitar. Que máis dis? Non hai unha resposta pola parte da outra criatura. Por que che encerraron? De novo, non hai unha resposta por parte da outra criatura. Queres facer un trap? Unha vez máis, insto a dicirche. Non hai resposta por parte da outra Sí, criatura. pero eu sigo intentando. Durante un par de minutos. Dicéndolle cosas, Abrimos a xaula. A mí tampouco me gusta moito este goberno. Estou intentando desmantelalo.
teño os meus ollos nun dos consejeros da ciudad. Vendríame moi ben a axuda da tua xente. Aí o deixo. Vamos a tirar persuasión. Así era un 19. Vale. Dame un segundiño. Porque non sei se neste caso no de mensaxe che pode responder ca lingua que a outra persoa lle sala das pelotas. Vale, sí, respondería che nun susurro. Sabes orco? No. Orco no. Non entendes o que che di. Pero podes notar no ton algunha palabra, o sea, podes notar ese rexeito de que non o convence, basicamente. Moi ben. Vale. Seguimos o camiño, verdade? Sí. Estamos chegando na última e derradeiro tramo do día de hoxe. Vamos a dicir que apenas quedan unha horiña para que cheguemos. Quizás un pouco máis, vale. Camiños agora ábrense máis. Grazas aos deuses xa non tedes que ir dando tropicóns. É como se estuveras a tombos por todos lados. Estes camiños parece que xa están mellores feitos. Pero deixades de escoitar os paxaros. Oi. Vale. Brocan. Blacalaos. Rowan. Estades máis ou menos á altura Da do que curva. habíades investigado. Da curva. A curva perigosa esta que habíamos dito. Vamos a decir que estades un pouco antes, se queredes preparar algo. Sí, Non eu sei. quero. A 10 Dades minutos. onde estades. A Sí, 10 minutos. a Sí, aproximadamente. 10, 20 minutos. Buah, 10, 20 minutos. Con tempo de sobra. Sí. Prep time. ¿Qué estás haciendo? Volvo invisible. Ponche invisible, damos un niño. Vale. Comentas ya algo aos teus compañeiros? Sí. Hostia, que me quedo bucas. Vaya melón. Voy a decir Rowan. Repite que non chuí. Rowan. Son invisible. Estou aquí. Vale, vou facer como que non... Fai como que non estou aquí. Sí, como que non está. E Porque cando nos sobre ataque, entendo que é para... para irlles pola espalda e jodernos. Dijo yo mismo a Broken. Vale. Moi ben. Entón, continuado o camiño. Sí, sí. Perfecto. Vale. Estades todos alerta. Estas son as indicacións que o explorador vos deu, onde sospeitades que pode ser o punto máis probable onde os faga un ataque, e incluso o camiño parece que favorece que a carreta pase por aquí. Brogan, ti que estás desde o alto, tírame unha persuasión, iba a decir, unha percepción con vantaxe. A ver. Percepción con vantaxe.
Bien. O mellor o Hansi que vai levar un virotazo, Uf. Vamos a cambiar de mapa. No, non mates a melón. O me lo danche a ti. Pero estás tumbado, teñen desventaja. Vale. Uy, Teñen hai mapa e combate. Home. Miren, pero si es San Valet. Te vou tumbado e co escudo É San na espada. Mystic Matías. Matías, joder. Pessimistic Matías. Rega. Arre, hostia, Matías. Non pensaba que fora así. A verdade que non. Brave Joder, Se arrastra, chaman pillan melón e lambón. Vamos a ver. Regar é Joder, literalmente pero o Matías é un Melón. chavalito cotizado, Lambo. Vale. Cando parecía un neno que lle roubou a alguén. Sí, parece un chavalito, joder. É un chavalito de 30 anos, podes. Adolescente de 25. Si, un adolescente de 25. Claramente, joder. Bien. Vamos a sacar a música tranquila. Vamos a deixar sola de tensión. Bien. É verdad que hai música. Déxame. Aí, mira, vou me poñer aquí. Verdad, non me deixas. Me posso mover aquí no medio de todos e poñeme. É que pasa que hai un... o sea, hai paredes, vale, para que non salgan os outros. Pero Vale. No, Vamos a ir deixa así, estou aquí De arriba. feito, vamos a poñer... Ponlle altura. Sí, a altura e xa está. 10 pés, vale. Básicamente. Vale, vou facer unha preguntiña. Eu, dado que Brocan estaba encargado de tirar a percepción, solo determinaría se o grupo está sorprendido ou non por el. Agora ben, os compañeros que van atrás tamén poden estar asexando. Non desde unha altura non Home, si. tal, pero poden probar. Porque iso vai a determinar distintas cousas. Sendo así, Rowan, Blackalabus, tirades. Home. Vale, pues tirade. Tirade en percepción. Merda, bueno, ¡Mima! Non pasa nada, ides tirar a iniciativa. É o primeiro. O que pasa é que tiraches con vantaxe. percepción, aí está. Como tiro por sesión. Xa tiraches. Con ventaja. Xa De tiraches. feito, a primeira tirada é un 20, así que Sí, sí. ainda que fora normal era un 20. Sí, sí, Bueno, pues- tiraches con vantaxe, 22. sacaches. Bueno, Vale. O primeiro tiro. Vai pasar o seguinte, vale. Como neste caso Blackalabus, aparte de que está invisible, vale, detecta aos enemigos. Que faz, Blackalabus? Avisas aos tus compañeros, entendo, non? Unha pregunta para facelo ben. Sí. Invisibilidade poderías usar cantrips e todo eso sin que se che quite? no. No, Vale, invisibilidade entonces- normal. Entonces avisástenos e tiraste todo invisible, non? No, pero que estou usando o telepathic speech. Ah, vale, eso non che consum... non, Claro, non no. conta como hechizo ni nada, vale, era por Pero falar tamén pode falar de Cilla Rowan, Sí, sabes? sí. No, sí. Pero, home, a Rowan dijo yo ao lado de vale, Claro, por están eso. aí. Pero Por a ti eso. dijo mentalmente, a ti dijo che. Están alá. Nos ataca. Vale, Ben. pois vale, eu miraría para a zona que me indicaron. Vale, Blackalabus. Prestaría atención ali. Dime. Tío que ves, ademais, vale. Non vas a ver orcos. Vas a ver goblins. Vale. La peor. Vas a dar conta de que tamén hai un warg. Vou vos ensinar aí para que o podedes ver. E sobre todo, na parte de atrás, un hobgoblin. Vale. Estos non son os únicos que vou, nos empezaramos a... Un Goblin, ese man pega 2 veces. Cun dado de. 2 dados de 6. No, este é peor. Joder. Este é moito peor. Vale. Agora ben, dadme un segundiño. Porque... Bueno, eu Arre, hostia.
Ídolo pasar ben, Ídolo pasar. Se lle cae o líder, cáganse de medo. Así son Vale. os goblins. Bola de lume. Dame un segundiño, porque o tema das reglas de sorpresa non a tedes, polo tanto. O único que tira con vantaxe é Bracalabos, porque están invisible, non o detectaron, e os demais tiramos unha tirada normal. Rowan tirou antes iniciativa, vamos a tirar a primeira un 11, quedalle ben. Os demais, exceptuando Bracalabos que tira con vantaxe, e xa acabo de facer, tira de iniciativa, por favor. Mi madre, vaya boa ventaja me valeu, Eu non sei que me pasa. Mi madre, hai tanta mierda aí. Pero eu teño como volvo a tirar, tiro. Que No, así vale, xa tiraches. Vamos a Que contar está pasando aí, tío? moitos dadiños. A sorpresa nas novas regras non é tes ventaxe para facer X cousas ou non, senón actúas antes, basicamente. Non é tes unha acción antes, non é como disparanche e despois empeza o combate. Aquí podes notar no ambiente. E de feito, vai tocar primeiro o Warg. Vale. Ides escoitar uns gritos en goblinoide. Ides escoitar uns gritos que van a facer que o combate empece. E de repente unha criatura salvaxe vais a lanzar ao primeiro cabalo que este diante. Podedes ver un gran can cuns feroces colmillos que se abalanza ao pobre cabalo que tedes aí para facer que a carreta non se mova moito máis. Ora esperemos que lle dé, porque senón quedaría super lamentable. Me cago na puta madre que me pariu. Fallou como un porco. Fallou. Efectivamente. No, o cabalo dalle. Espera un vai momento. dar. Está pero un cabalo. Non ten 12 de destreza, polo menos. Dame un segundo. Clase de armadura 10. Se me jodería. Ben. A escena un pouco dantesca porque de repente vedes como da nada, do medio do monte, unha criatura abalanza, se clava e os chanta e os colmillos ao cabalo e o cabalo morre. A carreta de diante non ten posibilidade de moverse. Acto seguido, máis palabras surxen do medio da arboleda dese bosque. Toco o seguinte. Sai un goblin. O goblin vai utilizar a súa bonus action para correr máis. E con algo vertido nas súas mans vais a acercar ao que debería de ser a pechadura. Como morreu o cabalo. Si, os cabalos teñen unha chea de vida, cabrón. Como che de vida? 12 polo menos. Sí, perdón, joder. Chimpino de antes, carallo. Dame un segundinho. Quernos limpar un corpo que vai a chupar outro ataque, Un corpo que vai a chupar Trampulleiro. outro ataque, Non tes razón. Quedanlle 4 puntos de vida. 4. Quedanlle 10 puntos de vida. Sí. Ahora sí. 10. Arre hostia. Os cabalos de Sí, tiro entón teñen son- 19 puntos de vida. Vale. Entón, o mellor se que aguanta 2 máis. Vedes como o Goblin se queda un pouco pillado. Non se esperaba que aquí houbera ningún tipo de tea. Nada que cubrir a carreta. Si que é certo que vai a recoñecer os gardas e vai a facer unha discrepancia do que é Rowan dos guardias, non son tontos. Vai a mirar debaixo da tea e vai a velo. Vamos a decir que vai a gastar a súa acción no que é sacar un pequeno frasco da man que burbuxea. Ben. Tocaría o seguinte. E me dá a min que melón é o meu obxectivo. Hombre, no. E dalle. É tanto que lle dá. Vamos a mirar. Vale, Melón recibe 5 puntos de dano. Sinto un virotazo
nun doloroso golpe que recibe. Entón escoitades máis voces dentro dos árbores. Rowan, parece que están enfocados ca xentes que están nas carretas, que están controlándoas, vamos a decirlo así. Lamentablemente ti eres un deles. Eu non estou. Ai, Xesusiño, vamos, para aquí. Estou outra vez. Vamos a ver, amigo. Ahora sí. De nuevo. Sharbo. Pues que rápidamente Axúdanos, Sambalet. Sambalet non pode facer nada. Daste conta de que o disparo que che chegou, a punta de flecha, está impregnada en algo viscoso, verdoso. Joder. Veneno mismo. Moi ben. Verde como o veneno mismo, efectivamente. Vale. Esta criatura achegas aquí, empeza a gritar, dar ordes. E a partir de agora emana unha aura desde el que fai que calquera criatura que este nas súas cercanías teña mellor puntería. Pois dai un coscorrón ao goblin que ten ao lado para que apunte mellor. E lo que vai a facer é sacar o seu arco longo e de novo dispararlle ao noso amigo Melón. No, Melón, no. Para mami, no, deixa por un melón. O Melón Como vas a ten que matar? morrer. No, oh. Tan muller. Incluso os inútiles ten Podedes dereito. ver como nestes segundos donde o rápido movimento dese warg se abalanzou sobre o cabalo e eses tres, bueno, os dous goblins e o hobgoblin apuntaron ás súas criaturas respectivamente e mataron a Melón e intentaron dispararlle ao noso compañeiro Rowan. Brock, non é teu momento de reaccionar? O Melón xa, mi madre, non durou menos que o cabalo. Durou menos co cabalo. Fala foi melón. E agora a cousa, intento salvar ao cabalo ou focuseo ao puto hobgoblin? É que o cabalo temos que levalo, se non temos que deixar o noso carro aquí. Ou Eso cargar. sabe Deus que me vou intentar comer o cabalo para que fagades eso, Ou cargarnos no noso carro ca celda, que ousa que non é fácil. E ides poder todo o carro. Nunca en Perfecto. máis Blacalabos. Nunca, Antes morren todos os prisioneros. Vale, pois vou ir a polo guargo. Dai aí. Marca do cazador. Unha criatura feroz. Esa cabrón. Pero non tan feroz como os teus virotes. Porque, meu Deus, Joder. como pega! Joder. Dios! A criatura gimotea despois do virotazo que pegou tras marcalo. Brocan dende arriba non ten rival. De momento. Algo máis, Brocan. Estás prone, Sou prone? Sí, estás tumbado, non? Ah, sí, vale. Pensei que me dixas que me derribaras ou algo. No. Vale, así. De momento sí. Moi ben. Tocalle o bo... Bueno, tocaría yo o bo de Melón, pero... No, Pero a morte o acompaña. Rowan, que mataste a Melón. tócache. Pero está morto ou moribundo aínda? Está morto. Meu cachi, que pasou aquí? Non teño visión ahora. Non tes visión? Bueno, vamos a asumir que sí, pero... No sé. Ah, se pos o cursor en riba das árbores, podes ver o que hai xusto debaixo. Vale. Si, no, digo, está todo de da igual. Tentar este payaso, sí. Ese que está cun líquido raro. Reventa, oh. Parte da chucha. Canto é a aura do man? Digo cho agora mesmo. Amoso volumen. Será 10 pés ou... É a aura da autoridade. 15. 10 pés. 15, non, 10. 10, 15. E que facía a aura da autoridade?
Espera. Os ataques, Toma tempo. saving throws, teñen ventaxe dos aliados. E bueno, en principio... el tamén, correcto. Vale. Saquei un tristísimo dado, tío. Non lle destes, tío. Non lle Nosa, destes. nosa. Parece que o Goblin está moi enfocado en romper a cerradura, a pechadura que fai que se liberarían os prisioneiros. E como lle chego o turno, ten por seguro que o libero. Algo máis, Rowan? No, se non podo facer nada máis. Perfecto. Vale. Toca outro dos goblins que se chega por aquí. Cercas este sarinte e vai a Vamos a ter que disparar. matar aos... Vamos ter que matar aos prisioneiros, Martín. Vai a pegar ao puto cabalo, porque o cabalo non ha de vivir. Teño eu ben claro, carallo. Non ataques ao cabalo, non te fixo nada. Falla. Un, doble un. Carallo, po W. Arre, carallo. Vale. O bo mi madre, chaval. Ainda está vivo, non? Ainda está vivo. Dame un segundiño que vou tirar por a constitución do cabalo. Cabalo. O cabalo está moi fodido, amigos. O cabalo está nas últimas, Este home ao mellor é o último trote que fai. Joder. Moi ben, e agora toca yo outro wargo. Para a túa mala sorte, Rowan, ti que fuches a aquel goblin que está intentando... Bueno, está a liberar o seu compañeiro, asumes. Va a ser recibido por este wargo. E ves como se abalanza. Ah, meu Deus. E che intenta morder os Infame pillos. criatura. E dache. Me cago en Clavas Dios. os dentes máis alá do teu escudo e o flail. Dalle a saltar, eso, dalle a saltar. Non queremos ningunha reacción pola túa parte. É unha bocanada que che fai un bo hostión. Vamos a poñer as barras de vida debaixo de cada un, para que vos vexades. Vale. Blacarabos, ves como o teu compañeiro está nos saltando. Que fas? Imagínate. Tócame. Que? Vale, a ver. Creo que tes unha boa panorámica dos bichos de todos os lados. Vale, a ver. Pum, consumir. Unite Sorcery. Bueno, xojámola, chavales. Vos que decides? Sí. É o triple 8. Veñalo. Vamos Vámola a a xogar. Queres que se a xogamos, xogámola? Xogas. Déxame... Como é movo? Vale, por diante é que realmente moucheo, vale. Moucheo porque Vale, realmente é móveme. como se fora un ventanuco para pasar. Ok. Canto está este puto desgraciado de min? Podo ver onde está. Suficiente distancia. Está a 30 pés de min o Goblin. Vamos a ver. Ui, eso non era o que quería medir. Isto non é a miña pin. 25. Desóbralo. Viñamos a xogar, non, chavales? Dalle. ¡Ah! Fallou, non me cago Fallou. na puta.
ti e máis aos teus compañeiros Goblin e Wargos. Non, colle aos teus compañeiros Goblin e Wargos e deixade aquí a todos os prisioneros e a nos en paz e idevos. E non volvades. Oh, Jesús, Dios. Meterche un puñetazo polo cu, non volvan. Eu sen meterlle resistencias lendarias a estas criaturas. Que cajo na puta que me fiz. Ollos meten a resistencia lendaria a este bicho. Podería. A todos! Que cabrón mamagobo do carallo. Vale. Efectivamente, podes ver que esta criatura deposita as armas e empeza a decir algo nun idioma que vos non entendedes. Espera un momento. Entende? Canjina onde estar you. Leu feitizo, cagaste. Común, Leu non fala feitizo. común. Sei que fala como, joder. Vamos a chupala! Ellas! Acabou o encuentro, veño! No acabou. Ten que dar a orden. Dios, que puto noxo de man, Vaya puta malleira lle pegaba. No seu turno, non? Vale, vamos a empezar a dicir que dá ordes. De feito, vamos a facer o seguinte. Os goblins son o suficientemente parvos como para sospeitar se isto é verdade ou non. Vale. Sí. Toma por. Non vamos a acatar a orden do noso general, somos máis listos que el. No, pero viu como... no, espera un momento, non está... Si, sacaste isto invisible, non? Sí, claro, pero se queres, se vas usar Meu as tácticas Deus. esas, eu uso. Fillo de puta, nai que che pariu, hostia. Pero eso hai que declararlo antes. Eso hai que declararlo. Pois eso hai que dicir que os máis non son tontos Están suficientes. pregando metamagia. Eso A ver hai o que declararlo despacho. antes. Eso hai que declararlo antes, Martín. Bueno, me porto Veña, mal. non pasa nada. Deixocho porque me fai moita gracia. E así, demais, acurtámoslo. Non pasa nada. Vale. Igualmente, ides ver que o curso de accións non vai a corresponder coas ordes dos goblins, vale? Pero a figura de autoridade dicta unhas ordes moi claras. Eso non quere dicir que os wargos en menos de 6 segundos reaccionen rapidamente, polo tanto, escoitades un grito desalentador a todos os demais goblins que se van a retirar á maleza, vale? O que si, o wargo quero facer un pouco máis de dano nos nosos amigos. Non faz nada máis, verdad, Blacarabos? Móvome, meto moito no mes. Vale, fantástico. Para atrás. Métete por Vale. detrás. Xa entra algo. Amigo. Vale. Lambón vai estar palidecendo. De feito, Lambón vai estar palidecendo, vai ir ao Wargo aquí. E ti, Desquítate. mataches a melón, hostia, has de pagar. E o cabalo non vas a poder matar. A ver que pasa. Un 20. Un 20 natural. Pero nin de longe. No. Xa vos dixeron que estes gardas están aquí porque non había outra xente. E son os mans que dixeron, veña. Porque non había outra xente. Entón toca yo o Wargo, porque deixarvos en cabalo é un placer que non me ides negar, penso eu. E o Wargo... Oh, sí. Sí, non hai cabalo. Ahora sí. Xustiza para min. Vedes que o Wargo empeza a comer aí o cadáver do cabalo, mentras os goblins empezan xa a ir xunto a eles. É unha pena porque este... É que gustaríame liberalo moito. Moito. Ese Dios, os dados cando non queren, joder. Vale, Rowan, podes ver que o pequeno diaño que tiñas aí, vale, tras coitar ese sonido desalentador, quédase quédase mirando ao seu organizador Hobgoblin como que di este man. Pero bueno, ao mellor é outro plan estratégico que temos que seguir. Eso que podes decidir da súa mirada, ¿no? De incomprensión. Vai a usar a bonus action para pirarse, escapar
e correr. Seguindo as Ataque de ordes. oportunidade. No. Y huevo. Nimble. Se me teña jodería que mierda- lles ataquedes ahora, cabróns. No, Só no. Pero faltaba, o- pégalle un Nimble tiro Escape. tamén. O Wargo sí. O Wargo xa matou o lobo. O O sea, cabalo. o cabalo. Perfecto. Que idea. Vamos a pechar Pero, o combate dicindo que as criaturas bótense para atrás e un dos wargos leva os restos do cabalo. Un momentiño. Vou deixar o Wargo vivo. Deixade o Wargo vivo, hombre. A menos que alguén Non me diga o conseguimos contrario. experiencia. Non hai experiencia. Sí. Como non? Experiencia hai. Acabaste de un Experiencia toda. Ademais, bonus por facelo sin que Kiki supera que íbamos facer isto. De novo, Todo mal, a típica tío. de Martín jodéndomos Morreu combates, melón. Dios. Botamos de El menos. cabalo que queráis Vámonos facemos, con solo co dúas cabalo. baixas, sabes? Durísimo. Vale. Un momentiño. E vámonos deixar xusto por aquí.